plenaria ordinaria desculpando, vexo que a ausencia dunha concelleira do Partido Popular, de Marta Grela, e tamén de Francisco Boquete Cambón, o noso concelleiro de Obras, que neste momento se atopa nun pleno do As de Comor, do GDR, que coincidía con este, polo tanto, non puido compatibilizar. O primeiro punto que vamos atender é a aprobación das actas anteriores, a do 26 de 3 do 2026, que quedan, polo tanto, aprobadas, e procedemos xa co primeiro asunto de tramitación deste pleno, que é a bonificación dun 50% ao inicio dunha nova planta de reciclaxe téxtil que se vai a ubicar nas instalacións da Sogama e que incluso houve ocasión de presentar fai algo máis dun ano. Aí, en principio, as persoas que se van empregar nunha porcentaxe moi importante van a ser persoas en risco de exclusión social, van ser persoas, en moitos casos, posiblemente, con diversidade funcional. Este ICIO o que fai, grosso modo, é que se lle rebaixen 174.000 euros con respecto a esa obra e outros 5.000 e pico con respecto a unha obra de movimentos da terra. Estaríamos falando de 180.000 euros de bonificación sobre un montante inicial que houberan sido 360.000, falando en números grosos, e o certo é que a tasa desa propia obra xa está cobrada, que foron no seu día aproximadamente uns 19.000 euros polo movimento de terras e 249.000 euros polo resto da obra. Esa planta de reciclaxe téxtil, nun principio que se espera é que xestione aproximadamente 3.000 toneladas ano, coa idea de que acabe acadando as 24.000 toneladas ano. Para facernos unha idea, aproximadamente, o téxtil que está chegando agora mesmo a Sogama como residuo ronda, grosso modo, a 70.000 toneladas. Na intrahistoria, si podo decir que no seu día, cando se negociou o convenio con Sogama, nas conversacións con eles, pois saliu á palestra a bonificación dos icios das obras. Nos, de plano, per se, pois rexeitámola, pero neste caso, a vida conta desas cuestións de interese social, no marco desa negociación, pois conquerimos levar isto a pleno. E digo conquerimos levar isto a pleno fundamentalmente porque o que se esperaba é que o aprobara eu, pero eu non o podía aprobar. É claro, o que se nos decía naquele momento é ten unha maioría absoluta suficiente, sí, pero en todo caso cada concelleiro é soberano sempre, obviamente, de emitir aquelas consideracións que sexan oportunas e tamén, por suposto, de emitir aquelas votacións que considere pertinentes. O motivo que nos trae hoxe aquí, esta bonificación tan específica, tan puntual, é por ese compromiso de emprego local, que é un compromiso, ademais, que en certa medida consta por escrito, coa sempre necesaria precaución que se debe de ter á hora de abordar este tipo de asuntos para cumprir sempre coas obrigas constitucionais, pero aí está tamén ese compromiso de emprego local e irá, sobre todo, orientado, como ben dicía en principio, a esas persoas que son suxeitos en exclusión social por distintos motivos. De aí un pouco a xustificación coa que hoxe se ven aquí a tratar de aprobar esta bonificación dun 50% para o ICIO, en concreto para o ICIO, e do impulso da obra da planta téxtil, que ademais neste momento está en execución nas instalacións de Sogama. Boa tarde, señor alcalde, compañeiras e compañeiros da corporación, veciñas e veciños que nos están vendo desde as súas casas. Neste tema hai unha realidade evidente. Cerceda leva décadas asumindo unha parte moi importante do peso industrial e ambiental de Galicia. Moitas veces falouse de que Cerceda aporta ao conxunto de Galicia, pero hoxe tamén hai que falar do que Cerceda merece recibir a cambio dese esforzo colectivo que leva facendo durante tantos anos. Esta nova planta supón investimento, supón actividade económica, supón consolidación industrial, supón emprego e axuda ás persoas en risco de exclusión social e sitúa a Cerceda como referente galego en economía circular e innovación ambiental e reciclaxe avanzado. Ademais, segundo figura no propio expediente, falamos dun proxecto que tamén contempla oportunidades laborais para persoas en risco de exclusión social, que consideramos moi positivo e que debe cumprirse e supervisarse no futuro. Nós non vimos aquí a facer política de bloqueo, vimos a defender o que é bo para Cerceda. Ora ben, tamén queremos deixar algo moi claro. O noso voto favorable
non significa mirar para outro lado nin facer as cousas de calquer maneira. Precisamente porque defendemos Cerceda, defendemos tamén que as cousas se fagan con seguridade xurídica. En ese sentido, queremos poñer en valor os informes técnicos municipais, tanto da Tesorería como de intervención, porque deixan claro algo fundamental, que esta bonificación non nace dun convenio político, nace da declaración de especial interese ou utilidade municipal do proxecto por parte do Pleno. A partir da cal podemos aplicar a Ordenanza 7 do Concello dentro do marco legal correspondente. Iso, para nós, é moi importante, porque os beneficios fiscais teñen que aplicarse con criterios claros, legais e transparentes. Non poden depender de decisións arbitrarias nin de convenios por sí sós. Por tanto, entendemos que existe cobertura legal, existe ordenanza, existe competencia plenaria e existen razóns sociais, económicas e ambientais suficientes para apoiar esta declaración de interese municipal. Tamén queremos aproveitar este debate para abrir unha reflexión máis ampla sobre o futuro de Cerceda, porque aquí hai unha cuestión de fondo moi importante. Se Cerceda segue medrando industrialmente, se seguimos atraendo empresas e se seguimos xerando actividade económica, entón tamén temos que empezar a planificar o crecemento residencial e urbanístico do municipio. Porque a pregunta é moi sinxela. Onde vai vivir toda esa xente? Onde van vivir os traballadores cas súas familias? Non podemos falar só de industrias, temos que falar tamén de vivenda, temos que falar de solo edificable, de rehabilitación urbana, de evitar que marche a xente nova a vivir fora por falta de vivenda e fixar poboación. E por iso creemos que Cerceda necesita abrir unha nova etapa, unha etapa onde o desenvolvemento industrial vai acompañado dun verdadeiro plan de crecemento do municipio. Hai xente nova que quere quedar en Cerceda e non atopa vivenda. Hai familias que queren construir e teñen dificultades. Hai núcleos que precisan rehabilitación. Hai posibilidades de ampliar solo urbano e residencial que deberían estudarse. E, sinceramente, non ten sentido atraer emprego se despois a xente ten que marchar vivir fora. Por iso, desde o PP de Cerceda, creemos que este Concello debería empezar a traballar en facilitar nova vivenda, ampliar a oferta de solares edificables, rehabilitar núcleos tradicionais, revisar posibilidades urbanísticas e adaptar Cerceda ao crecemento económico que xa está chegando. Porque o importante non é só que haxa industria en Cerceda, o importante é que esa riqueza quede en Cerceda e mellore a calidade de vida da nosa veciñanza. E remato, queremos unha Cerceda con emprego, unha Cerceda con oportunidades, unha Cerceda con empresas, pero tamén unha Cerceda onde a xente poida vivir, formar unha familia e ter un futuro. Ese é o modelo de concello no que creemos, e por responsabilidade institucional e por interese xeral da veciñanza, o noso voto será favorable. Ben, o punto que se trae este pleno non é unha proposta nova, é a ratificación dun compromiso que vostede, señor alcalde, asinou hai casi un ano, sen contar con esta corporación. O 3 de xuño do ano 25, vostede suscribiu un convenio con Sogama no que se compromete literalmente a aplicar a esta empresa unha bonificación do 50% do ICI. E só despois, en xullo, Sogama presentou a solicitude formal pedindo que vostede xa lle tiña concedido de palabra. Esa forma de proceder ten nome técnico. A interventora municipal escribiu con todas as letras no seu informe. E vou ler textualmente para que conste en acta. Os beneficios fiscais únicamente poderán establecerse por lei e desenvolverse por unha ordenanza fiscal, nunca por un convenio. E segue. O feito de que no propio convenio se declare que se xustifica a aplicación da bonificación de 50% non supón a aplicación desta bonificación se non se cumpre co establecido na ordenanza. E remata cunha frase que é unha advertencia formal. Corresponderá ao Pleno da Corporación valorar, baixo a súa responsabilidade, a interpretación e alcance da regulación contida na ordenanza fiscal e eventual procedencia da bonificación solicitada. Imos regalarlle a Sogama unha empresa pública cun orzamento garantido e con fondos europeos do Plan de Recuperación a mitade do ICI dunha obra que se vai facer de todos os xeitos. Porque, hasta o dixo, vostede fai un pouco. As obras xa están iniciadas. É un agasallo do que esta corporación
se ten que facer eco das súas palabras e do seu compromiso no seu día. Fálasenos de que son máis ou menos 180.000 euros os que se lle van perdoar a Sogama. E o que sí sabemos é que a Sogama promete entre 16 e 30 postos directos, preferentemente para persoas en risco de exclusión, pero tampouco hai un compromiso vinculante ao respecto. Non hai unha porcentaxe garantida tampouco. Para unha planta cunha capacidade inicial de 3.000 toneladas é con previsión de chegar ás 24.000 toneladas. E realmente o ratio que se nos vende non xustifica para nada a perda deses 180.000 euros por parte deste Concello. E todo isto, volvo a decir, lembremos a unha empresa que xa nos custa caro. Sogama é a peza central do modelo galego de residuos que ven imposto pola Xunta e que se sustenta sobre o territorio de Cerceda. A nosa veciñanza paga a taxa do lixo, convive co vertedoiro de Areosa e co complexo medioambiental de Sogama. Por todo isto, o BNG vai votar non a esta declaración de especial interese municipal, non porque esteamos en contra da reciclaxe, nin contra o emprego, nin contra a innovación tecnolóxica. Estamos contra a forma, contra a falta de compensación, contra o feito de que esta corporación se vexa arrastrada a aprobar o que só un home asinou sin consultarnos. E mire, e despois ainda podemos debatir máis ao respecto deste, porque resulta que a planta esa de reciclaxe de téxtil non é para reciclar o téxtil que botemos nós nos contenedores, senón é para lle dar saída a unha ordenanza da Unión Europea de que as empresas fabricantes do téxtil, os sobrantes, os teñen que reciclar. Pois ben, os compañeros do PP, da Xunta de Galicia neste caso, tiveron a ben sacarlle a castaña do lume a Amancio Ortega, porque se non se fai esta planta, Amancio Ortega, pois debería facer unha planta da súa capacidade para reciclar o sobrante do seu téxtil. Pero Alfonso Rueda ten a ben de aforrarlle uns cuantos millóns a Amancio Ortega e que paguemos entre todos esa planta. Entón, claro, se lle forramos 200 millóns a Amancio Ortega, pois está claro que cando regala 10 millóns por unha máquina nun hospital, lle aplaudimos todos. Pero tamén, se pagar o que lle correspondía, tamén igual tiñamos máis máquinas. Con respecto ás palabras do Partido Popular, ao discurso, ese texto que Alfonso nos leu, pois eu agradecerlle desde logo esa disposición aí escrita a votar a favor desto. De feito, nós xa anticipábamos nun primeiro momento que seguramente no seo desta corporación, Partido Socialista e Partido Popular, estarían a favor desta bonificación, Bloque Nacionalista Galego non o estaría. Desde logo, non estábamos moi equivocados neso, e de feito, naquela intrahistoria na cal se empezaba a abordar esta cuestión, eses plantexamentos pola nosa parte xa estaban moi claros, como poden comprender. E despois, a bonificación, si é en parte unha decisión política. Claro que si é. Quero dicir, a bonificación é certo que non nace dun convenio, nace de coxa que se aprobe, pero si naceu o compromiso dun convenio. E si é competencia da alcaldía acceder á negociación e á firma dese convenio. Que para iso se escollen as maiorías e para iso se escollen os alcaldes. Por lo tanto, esa si é unha decisión política. Despois, aínda que non sea algo que vai en torno a este punto, pois encántame que aborden a cuestión do crecemento residencial e urbanístico. Nós non temos problema en decir eso e sempre decimos o mesmo. A nós impórtanos que en Cerceda viva moita xente e que Cerceda creza. Pero digo, insisto e repetireino sempre, a miña prioridade é que os que vivan en Cerceda vivan ben. Esa é a cuestión prioritaria, porque, lóxicamente, o crecemento tamén ten que ser sostible. E hai que ver que medios dispón o Concello para iso, porque de momento, por exemplo, o que son as costuras dun servizo como viña sendo a Escola Infantil Municipal, xa estaban absolutamente colapsadas e houve que ampliar coa ampliación de persoas que está habendo no Concello, que está vivindo un crecemento poboacional moderado, pero constante nos últimos anos. Iso xa está causando, cos incrementos na natalidade, que os servicios empecen a tensionar. E, lóxicamente, ten que haber tamén dotación económica para irlos atendendo. Por lo tanto, o crecemento, sobre todo, hai que plantealo dun modo sostible e, sobre todo, hai que priorizar sempre o beneficio dos electores.
que o beneficio dos electores son os que ao final depositan aquí as súas decisións que se acaban articulando nunha soberanía local na cal principalmente temos que mirar polos que están. Se poden vir máis? Pois, por suposto, esa tamén é a nosa intención. Nós hoxe temos aquí un terceiro punto que traemos a pleno, que é adscribirse ao plan de vivenda do Ministerio de Vivenda, que ademais é unha liña de axudas a nivel estatal que vai a sair cun compromiso de financiación dun 40% por parte das comunidades autónomas e dun 60% do Estado, e o Concello, desde logo, unha vez que sai iso, sempre se adire. Vamos a intentar articular un plan co que se poida aproveitar esa cuestión da vivenda, pero non esquezamos, a vivenda é unha competencia que non é do eido local. Desde o eido local pode tratar de favorecerse. E niso é no que nós estamos inseridos, sempre dentro das magnitudes e dentro das coordenadas nas cales nós podemos operar. Despois, onde van vivir? Oye, o emprego local este vai ser xa para xente censada en Cerceda. En certa medida xa consta así, en toda a documentación que se articulou hasta este momento. O emprego, polo cal se bonifica esta cuestión, que ao final a cuestión de interese público para nós é un emprego público con respecto ás persoas en risco de exclusión social, vais orientar hacia xente de aquí. E despois, se ter en conta que a hora de buscar un crecemento, pois non cabe dúbida que aquí hai unha serie de limitacións tamén. Iso está claro. Quero dicir, construir o prezo é o mesmo aquí que en Oleiros, por poñer un exemplo, ou que en Arteixo. Sin embargo, o precio de venta é algo moi diferencial. De aí que haxa que axudar plans como este que vamos a traer hoxe a pleno do Ministerio de Vivenda. É algo que non depende só do Concello, e tamén dependerá dos veciños, que tamén ten que haber, lóxicamente, unha participación pública, porque ademais o Concello funcionará en certa medida tamén como demandante de solo. Nun plan estratégico estrutural co que buscará é acceder a esas axudas e que redunden aquí. Non é o que toca, neste caso, é unha reflexión xenérica. E, desde logo, nós sempre mirando, como ben digo, e dando pasos en favor dese crecemento poboacional. Pero, insisto, ten que ser sostible e, sobre todo, teñen que vivir ben os de aquí. Por facerlle un repaso rápido a esa cuestión que vostede decidiu comentar con respecto a esa ampliación industrial que debe levar aparellado un crecemento poboacional. Con respecto á exposición do Bloque Nacionalista Galego, mire, eu para firmar un convenio actúo como alcalde. A normativa e a lei de bases de réxime local para como habilita e para o que non o determino eu. Eu hai cuestións que traio a pleno porque a normativa e a lei de bases de réxime local me obriga a traelas a pleno. Hai outras cuestións que derivo en xunta de goberno porque considero que deben estar en xunta de goberno, pero outras moitas, a grandísima maioría, e moitas veces de máis calado que moitas que veñen aquí, pero iso non son eu quen o regula, decide o alcalde. E esa firma de convenio tamén a decide o alcalde. É un convenio que se vai ampliando ano a ano, 625.000, 650.000, 675.000, 700.000, e si é certo que leva aparellado, pois, de paso, esta bonificación, este compromiso de traer a bonificación. E que corresponde ao pleno aprobar esa bonificación? Que eu saiba, é o lugar onde estamos. Estamos todos no salón de plenos aprobando a bonificación. E de momento non está aprobada. Cada quen pode votar o que considere, pero esta bonificación é esta parte deste ICIO que supuestamente corresponde, que son o 50%, que son, grosso modo, en torno a 180.000 euros, nin están cobrados, nin hai nada tramitado ao respecto. Está á espera de que se decida ao pleno, é onde estamos, Eso vámoslo dende un principio, de que isto o iba a haber que defender aquí. O que si esperaba por parte do Bloque Nacionalista Galego, fará agora o mellor, pero tamén é unha certa defensa desta política social, home, que eu de vostedes espero esas inquietudes, que dúbida cabe. A cuestión do emprego de cara a persoas con exclusión social, con diversidade funcional, penso que tamén é unha cuestión social a poñer en valor, que non estamos falando dunha obra convencional como pode haber outras moitas, que estamos falando de algo moi específico. Entendo eu. Entendo, ademais, que vai un pouquiño aparellado con cal é o ideario e cal é a filosofía ata onde eu sei do Bloque Nacionalista Galego, que desde logo os postulados dun modo tan extremo como a vostede seguro que non os coñezo. E sobreenténdese que o convenio que é algo vinculante e despois decirlle outro detalle. Nós sempre defendemos Sogama, desde un principio, por todo o que implica.
é polo modelo industrial que nos ofrece, é por todo o crecemento económico e a xeración de riqueza que causou para moitos veciños e para moitas veciñas do noso pobo. E seguiremoslo defendendo. Agora ben, nós non somos dudosos á hora de actuar con soberanía cando Sogama actúa, digamos que non seguindo os principios de interés público ou non seguindo a lei no noso Concello. Sen ir máis lonxe. Fai cousa de 3 anos, nós gañamos un pleito a Sogama por un inicio nun contencioso por valor de máis de 270.000 euros. Máis valor do que hoxe aquí estamos bonificando. Por lo tanto, non somos xente mansa que mire por outro lado. Ao final é a filosofía que sempre defendemos. Equilibrio e progreso. Que haxa industria, que haxa ingresos, que haxa emprego e que sexa dun modo sostible. E, desde logo, que haxa un retorno fiscal que nos permita facer cousas. Por iso tamén lle advirto outro detalle. É o feito, e podo despois afondar neso se o quero comentar, pero de que nós, este tipo de actuacións, vámolas a facer en casos moi limitados. De feito, se non me equivoco, o primeiro icio que traemos a pleno a bonificar en todos estes anos, dentro do que ven a ser o eido industrial. Outra cousa esa sería falar de outras ordenanzas. E despois, con respecto a Amancio Ortega, simplemente dicirlle que eu teño unha cousa tamén que reprocharlle a Amancio Ortega. E quero facer agora desde aquí, se alguén nos está escoitando, que veña a investir algo aquí, home, que tamén o acollemos cos brazos abertos, viñanos ben. Nada, simplemente insistir en que o convenio que evidentemente o importe que ingresa o Concello pois, é maior que a bonificación de ICIO que imos aprobar aquí, eso está claro. Insistir en que o convenio que se reflexe pois, en melloras para o día a día da veciñanza de Cerceda, que se traduzan en melloras que se poidan ver, en eses gastos que levamos pedindo pois, nos plenos anteriores, que se poida destinar este importe que se ingresa e que se vexa nas actuacións que xa temos comentado moitas veces, que a xente que o perciba, porque o que nos chega é que si, demos aquí a Sogama, pero a nós a taxa do lixo sigue sendo a mesma, Cerceda sigue igual que no 2008, son comentarios que nos chegan, que traemos aquí a pleno en forma de proposta para que ese convenio pues, se traduza en beneficios para o día a día da xente de Cerceda. Sí. Mire, señor alcalde, non se trata de atacar nin de defender a Sogama. Trátase de perder 180.000 euros por parte deste Concello. É do que se trata. E díganos por qué. Porque eu ainda non me queda claro por que se vai facer esta bonificación a unha empresa que está facendo a obra. Porque, mire, se fose unha empresa nova que está decidíndose instalar aquí, ou no Concello de Larache, ou no Concello de Ordes, ou no de Oleiros, como mencionou vostede antes, eu podría entender que para seducilos lle fagamos esa bonificación. A planta de téxtil estáse construindo. Por que se quere rebaixar 180.000 euros? Porque, mira, ainda podría entender que digamos, bueno, pois mira, 180.000 euros, bueno, pois mira, rebaixamos 80.000 euros, 100.000 euros, pois mira, pode dar nun par de anos a esas asociacións culturais, deportivas que hai neste Concello e tal, miramos un convenio, facemos por parte do Concello unha arbitraxe e vostedes reparten eses cartos que as asociacións que as organizacións sociais deste Concello. Podría entender, e rebaixamos 80.000 euros, ainda que fose o contrario, rebaixamos 100.000 e 80.000 para as organizacións deste Concello. Pero non é isto, tampouco. E mire, o BNG non está pedindo que non se faga esa planta. Sogama vai na facer, de todas maneiras, e está a facer. A bonificación non vai cambiar para nada a decisión empresarial de facelo ou non. É un regalo. Non é un incentivo. É un regalo que se podería ter feito de outra maneira. Con a bonificación parcial, condicionada a un porcentaxe vinculante de contratación xustamente de persoas en risco de exclusión social e residentes en Cerceda, porque realmente eso non ven especificado en ningún sitio.
non venen compromisos concretos de compensación territorial, pero vostede entregou directamente o 50% sen contrapartidas nesa mesa de negociación que estaba vostede só. Mire, o BNG mantén o voto en contra, porque claro que defendemos o emprego de xente en exclusión social, e iso, a verdade, é que sempre é benvido. Agora ben, veremos ben cales son os parámetros polos que se vai escoller esa xente, canta xente se vai escoller e demais. E eu volvo a decir, é dicir, esa planta estáse a facer, non se iba a facer noutro sitio. Entón, díganos por que esa rebaixa de 180.000 euros que ben poderíamos empregar noutras cousas no noso Concello. Mire, empezando neste caso polo Bloque Nacionalista Galego, os 180.000 euros a bonificar non lle vou explicar eu, vai explicar mellor a xente que entra ali a traballar. Vale, así de claro. Veremos, e non tardaremos moito en saber, de que zonas vai ser. Se vai ser xente maioritariamente que veña de lonxe, ou se vai ser xente en risco de exclusión social aquí do noso Concello. Verémolo, vostede poderá percibilo, e ademais vai ser algo moito máis efectivo que calquera tema que lle vou dicir. Por dous motivos, porque as palabras levas ao aire, e porque ademais son a oposición e, lóxicamente, das miñas palabras sempre poden ter unha certa desconfianza, como é natural. A realidade dá e quita razón, eu nese sentido creo que a tranquilidade, como en outros moitos temas, que florece e que se me nota perfectamente. Despois, Sogama non colabora coas entidades logo. Atende, eu sei, con moitas entidades, ou a min me enganan, ou colabora a miúdo. E con moitos eventos aquí na nosa zona. E Sogama non xera riqueza logo. Non xera riqueza no noso Concello. Eu creo que son preguntas que se responden absolutamente soas. Cal é o meu temor? Ou cal era, mellor dito, pois que pode haber unha instalación dese tipo en Cerceda, que sexa ademais un convenio, como ven sendo neste caso, o das intervencións sociais, que pouco ten que ver con todas as demais actividades que se veñen prestando, e que deso que pode haber un aproveitamento de xente de lonxe, de xente que xa ven operando nesta cuestión, e, olle, nos termos das negociacións, ás veces o que tens que mirar é polo teu, é pola túa zona, que para iso estamos, para mirar polas nosas veciñas e polos nosos veciños. E no medio deses contextos, desas negociacións, hai estes temas que non se levan con escurantismo ningún. Ven hoxe aquí. E ademais, digo abertamente, se algún concelleiro meu quer tomar unha decisión contraria, eu non lle vou a reprobar. É soberano a hora de aprobar isto ou non aprobar. Por lo tanto, democracia absoluta é decisión con luz e taquígrafos. O convenio, eu xa lle anticipaba o tipo de dificultades que iba a haber e xa lle anticipaba tamén que quedaba supeditado ás decisións a nivel político que se tomen no seo desta corporación, que é o que hoxe vimos a facer aquí. Despois, di Alfonso Mosquera que non percibe melloras. Bueno, nós queremos que se vexa, efectivamente, que a xente o perciba. Eu non sei o que lles chega de quen, porque a min tamén me chegan outras moitas cousas. Evidentemente, se toda a xente percibira que nós o facemos moi ben, seríamos 13 concelleiros. Pero, tal e como estamos facendo, eu teño a sensación de que hai unha satisfacción no Concello moi grande. Obviamente non espero que iso mo respalde ningún grupo da oposición. Sería algo absolutamente antinatura e posiblemente sería algo nunca visto en política. Con respecto ao que di da taxa do lixo, a taxa do lixo precisamente subiu porque no seu día subiu o canon de Sogama. E o que di a lei de facendas locais é que ese tributo que lle hai que recargar na súa totalidade, e non facelo así sería anticonstitucional, ao contribuyente. Por lo tanto, precisamente é pro Sogama. O que si é certo é que todas as demais taxas que dependen do Concello non se subiu ningunha. Non se subiu ningunha no que afecta aos veciños e ás veciñas. E iso, entón, é sintomático. Está claro que, detrás da ampliación da taxa do canon de Sogama, algo hai a nivel da xestión do lixo e algo hai a nivel autonómico que está modificando a cuestión, porque en todas as demais cuestións non estamos vendo esa subida de taxas. Por lo tanto, está claro que aí está pasando algo moi específico. Se vostedes non o queren ver e nos queren botar a culpa a nós, perfecto. O que pasa é que teño a impresión de que nese sentido tamén predican no desierto. E despois, Cerceda sigue igual que no 2008. Home, eu creo que está mellor. Que ten máis mobilidade peonil, que ten maior servicios sociales, que ten máis infraestructuras, que ten máis opcións de emprego a nivel industrial, incluso
pese ao peche da central, con actividades industriais que se están ampliando, que ten moita máis acollida e zona verde, incluso para xente de fora, con temas como ven a ser o paseo fluvial do río Cabancos, as distintas melloras que se levaron a cabo no parque acuático, o xardín botánico, a vía verde e outros moitos recursos. Porque, claro, evidentemente, eu vexo que a xente non estivo a nivel social descontenta do que aquí pasa. E a xente ten criterio, A xente ten moito criterio, e sabe moito. En moitas cuestións, ás veces, moito máis do que sabemos os que estamos aquí sentados. Eu vexo aí fora, eu vexo xente con criterio, e, oye, eu, sinceramente, considero que hai unha satisfacción importante. Despois que hai cuestións a mellorar, por suposto, home. Non hai ningún alcalde, ningún goberno que cando traballa a oposición non teña nada para lle decir. Evidentemente, ir a buscar o máis mínimo resquicio, ou ás veces cuestións que non sexan o máis mínimo resquicio para a crítica, eso pode facer calquera. Se o fixera eu, créanme que serían moitas máis, pero iso non me impediría saber tamén todas as cuestións positivas que se levan a cabo, todos os avances e tamén a boa acollida a nivel social que recibimos nese sentido. Despois, insistir no que antes decía, quero aclaralo unha vez máis. Isto que hoxe teremos aquí a pleno é unha cuestión extraordinaria por unhas cuestións particulares, que son as que acabo de comentar. O emprego de cara a esas persoas en risco de exclusión social. Mais que nada porque o Concello tamén ten as súas necesidades económicas. Iso está claro. E enlazan moito coas cuestións que políticamente se poden facer. Porque, ademais, toda esa mellora e todo o avance que se sigue producindo e toda esa non subida de tasas por parte do Concello, pese a que mellora as infraestructuras e mellora os servicios, prodúcese despois do peche da central térmica. Se tanto dá a industria, que reflexiona a xente canto se está facendo, pese a que se perdiu o Vices e o IAE da central térmica de Meirama, seguindo esa mesma ecuación que vostede me ofrece. Está moi claro que hai melloras, pese a ser moito máis restrictiva a capacidade económica, lóxicamente, do Concello, por unha merma tan importante que, ademais, son ingresos fixos, non son ingresos variables. Por lo tanto, todos os proxectos industriais nós vemos como auga de mallo. As dúas ampliacións que se producen no polígono industrial do Acevedo, dos proxectos que hai de baterías que se están tramitando, a central hidroeléctrica que temos un convenio con ela que xa temos explicado no seu día, e isto tamén, e por iso tamén se veñen aprobando ampliacións de suelo industrial en distintos puntos do noso Concello, e por iso se levan feito tamén defensas moi fortes, como ven a ser que o primeiro concurso de transición ecolóxica de Galicia se producira en Cerceda, e créanme que eu non peso máis que o alcalde do outro concello, que se producira a primeira en Cerceda, que de feito xa xa un adxudicatario, e tamén que no seu día a Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, fora a repartir 111 millóns dos Next Generation polos peches das centrales que o iba a facer repartido por toda a provincia. E fomos os concellos das Pontes e a Cerceda quen levou iso ao contencioso e asegurou que 40 millóns de euros se destinen a proxectos que teñen que desenvolverse ou nas Pontes ou en Cerceda. Iso é defender o territorio e iso é representar as veciñas e os veciños, porque de todo iso vaise beneficiar o conxunto da cidadanía, empresarios, traballadores, comerciantes e todo o mundo, e tamén as veciñas e os veciños dos servizos, lóxicamente, que o Concello poida ofrecer. A partir de aí, pois a nosa filosofía tamén é chegar a convenios como ven sendo do Sogama, que ten as súas negociacións e o seu intríngulis, convenios como que se fixo no seu día con Jasuga, que tampouco se trouxera a pleno para defender determinadas actuacións a nivel de servicios sociales, ou convenios como que se aprobou con respecto á central hidroeléctrica, no caso de que saia para adiante, inda que xa está producindo algún pequeno beneficio, digo pequeno beneficio, 50.000 euros ano, a día de hoxe. Entón, isto é algo específico polo emprego a nivel local e da zona para persoas en risco de exclusión social. Cando se fixa a negociación, fixose coa mellor vontade, e hoxe aquí, con toda a transparencia, traémolo a pleno. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor? 10. Votos en contra? 1. Queda aprobado. Vamos agora co segundo punto da orde do día, que é a aprobación dunha taxa para a Piscina da Silva. Imos á ordenanza reguladora das taxas, a Piscina da Silva, que vai abrir en principio do 20 de xuño
ao 6 de setembro, e eu quero aproveitar para darlle aquí as gracias, porque empezou fai pouco, á nova tesoureira municipal, porque esta era unha cuestión que dende moi atrás se quería traer a pleno, o feito de poder aprobar unha taxa diferencial para as persoas que non son residentes do Concello, con respecto ás que sí son residentes do Concello, as persoas de fora van a pagar 2,50 € e iso, tal e como se buscou xustificalo da mellor maneira posible na documentación, o que busca tamén é aportar ese servicio social que de por sí conleva a piscina da Silva para as veciñas e para os veciños. Por fin, como digo, gracias a que esta tesoureira nos permitiu tramitalo, podémolo traer a pleno, e ademais anticipo e agradezo, que seguramente eu creo que é posible que os dous grupos o apoyen, seguro que o Partido Popular tamén, porque hai que decilo, no seu día trouxera un rogo que tamén facía fincapé nesta cuestión a pleno. Saben que foi así, e nese sentido pois tamén anticipo que seguramente ese voto sea a favor, e xa digo, isto o que se busca é, sobre todo, que o recurso se poida aproveitar principalmente polas veciñas e polos veciños, porque nos días de calor, a Silva, como ben sabedes, é unha zona moi ben comunicada, acudía xente de moitos puntos da xeografía e ás veces eso facía que a experiencia estivera un pouco restringida con respecto ao que tiña que ser. De aí o interés por traer isto a pleno. Que votemos a favor, primeiro tennos que convencer. Nos trouxemos o rogo, efectivamente, estamos a favor de que haxa instalacións e servizos públicos e teñen que ter unha taxa. Outra forma distinta é como se calculan as taxas. Neste sentido, empezaremos polos ingresos, donde se estima 125 persoas de afluencia nos días con meteo favorable e unhas 50 persoas cando hai días nubrados. Entón, claro, se non hai control de accesos, queríamos saber como se fixo este cálculo das persoas, como se sabe os días de bo tempo e os días nubrados, porque non se cita ningunha fonte oficial para poder basarse o estudio económico. Despois está a cuestión do personal. Menciono o estudio socorrista e recepcionista durante 83 días e o coste ascende a uns 19.000 €. Isto, estamos falando de uns 3.800 € ao mes por persoa. Parécenos algo elevado, sin evidentemente cuestionar a necesidade deste personal e con todo o respeto polo traballo que van facer e que fan, pero este coste, o estudio económico non indica nin como se calculou, nin se valoraron opcións alternativas para poder este coste buscar que sea o máis eficiente posible. Non se presenta ningún tipo de alternativa, é dicir, presentas aí ese dato e espérase que votemos a favor sin unha maior explicación, ten un pouquiño de dúbida para nós. En terceiro lugar está a cuestión xurídica. O informe de intervención é bastante claro. A bonificación por empadroamento non se axusta a dereito. Si existe a posibilidade de bonificar esta taxa en función da capacidade económica das persoas que o soliciten. Entón, neste sentido, volvemos ao que comentou antes da taxa do lixo, que a lei de bases si permite diferenciar a taxa en función da capacidade económica. Si o permite. E aquí o Concello de Cerceda cobra a taxa a todo o mundo igual. Non fai diferenciación en función da capacidade económica. Iso é o que queríamos explicar antes e como temos aquí limitados os turnos, ven un pouco a colación neste punto. A norma si o permite e a intervención xa o di, artículo 24.4, diu o informe, que permite diferenciar a taxa en función da capacidade económica das persoas que o soliciten. Entón,
pola cuestión das dúdas dos datos de onde salen os ingresos, de onde salen os gastos, de como se fixo, de onde ven este personal, como se contrata, se é un contrato menor, se é unha prolongación do contrato de escolas deportivas, e despois a cuestión xurídica. Non é ilegal, xo digo o Tribunal Supremo, a bonificación por estar empadronado. Entón, pois que habiliten esta posibilidade de diferenciar en función da capacidade económica, tanto nesta taxa como na do lixo. É o que é o noso plantexamento. Sí. Ben, o BNG queremos comenzar polo que é obvio. Defendemos, dende sempre, que a veciñanza de Cerceda, na medida do posible, non teña que pagar polas instalacións municipais. É unha posición histórica por parte nosa e que levamos mantendo esta idea dende o ano 95. Defendemos a gratuidade ou a reducción para a veciñanza nas instalacións deste Concello e mantemos esa coherencia, como xa digo, tamén respecto a Piscina da Silva. Polo tanto, na cuestión política de fondo, estamos de acordo. A Piscina da Silva é unha instalación pequena, estacional, situada nunha parroquia que merece servizos en igualdade co núcleo principal de Cerceda. Pero, aquí atopámonos con problema e é o que din dous informes técnicos, un da interventora deste Concello e outro da tesoureira. Non vou facer fincapé nelos. Que significa, na práctica, que, bueno, esta ordenanza realmente non se atinxe a lei tal cual. Dende o BNG pensamos que podería terse contemplado outras propostas e alternativas que se axustasen a dereito. Mas, a pesar destas obxeccións técnicas, o BNG vai votar a favor desta modificación porque a coherencia política co que defendemos dende fai anos non nos permite outra cousa. E xa que lle gustan tanto pois, as boas novas e coadulen un pouco, pois mira, antes de remeter, voulle dar un punto positivo neste expediente que compre destacar, e é que o novo artigo permite unha bonificación de ata 100% por necesidade socioeconómica acreditada por informe social. Esa sí é unha vía xurídicamente sólida. E a maneira de protexer a que máis o necesita. Aplaudimos esa inclusión e pedimos que se aplique con xenerosidade. Ben, moi ben. Empezando neste caso pola exposición do Bloque Nacionalista Galego, insistir, nós nestes anos non subimos unha soa taxa. Despois agradezolle desde logo a coherencia política e despois con respecto a iso que comenta vai un pouco ligado tamén ao que decía Alfonso do Partido Popular ao final da súa exposición. Miren, no seu día si sacaran o tema de que viña moita xente de fora e que tiña que haber unha taxa diferencial. Eu recordo perfectamente. Nós xa dixemos que iso que era algo que viñamos baraballando e que, lóxicamente, que acarreaba problemas técnicos importantes, que, ademais, impedían que este expediente se poidera tramitar. Ese criterio cambiou, revestindo, desde logo, dunha defensa social moi importante. Eu, sinceramente, creía que este efecto pois, que se busca con esta cuestión, que é priorizar a presencia dos veciños da Cerceda, que iba a ter un voto a favor, porque os 2,50 € son para os que son de fora da Cerceda. A taxa en función da capacidade económica, mire, o veciño de Cerceda teña a capacidade económica que teña, na Piscina da Silva vai pagar 0 €. Polo tanto, non sei eu, neste punto concreto, que temos que abordar. E se me fala de 2 turnos son os que temos sempre nos puntos. Ou que quere, que teñamos 3, porque se vostede ten 3 tamén nos imos ter nós. E, polo tanto, estaremos sempre xirando sobre a mesma cuestión. A min 2 turnos daríame para moito, estando na oposición, desde logo. É para aportar moito máis do que se ven aportando. O dos puntos é algo que se fai aquí en todos os demais concellos. Os puntos do debate teñen 2 intervencións. Aproveitenos que, ademais, non teñen límite de tempo, que iso si é algo absolutamente diferencial. Despois, obviamente, tamén que quede claro, vostedes voten o que queiran ao respecto do punto. Anticipolle con total seguridade que nós ímolo aprobar. Imos aprobar unha taxa diferencial para as persoas de fora, con 2,50 €, e aquí vai seguir sendo 0 € para as veciñas e para os veciños. Nunha intención que nós temos dende fai moito, e que, ademais, vostedes no seu día parecía que corroboraran. Agora non. Agora, evidentemente, se queremos facer todo ao dedillo, ter todos os informes a favor, e que todo sea nin máis nin menos, a política non é o noso lugar. Porque a política é un lugar terrible e tedioso.
onde moitas veces te atopas con determinados obstáculos, tanto administrativos como sociais, que che dificultan as actuacións, pero, lóxicamente, hai que saber pasar por encima decho e ter esa coherencia política que eu nin dudaba nin discutía que ofrecía antes Alberti. Despois, se nós lle deramos tantas voltas a cantas persoas veñen ou deixan de vir, mire, isto está claro que vai ser unha taxa que un pouquiño máis de ingreso por parte do Concello vai causar. Non fai falta ser MacGyver para sabelo, porque hasta ahora viñamos cobrando 0 euros. Entonces, cada vez que entra unha persoa de fora e que paga 2,50 euros porque non teña un carné personal e intransferible como veciño de Cerceda, obviamente, iso xera un maior ingreso para o Concello de Cerceda. E despois, home, o tempo, quen sabe o tempo? O tempo, nin máis nin menos, é moi complicado sabelo, pero para poñerlle 2,50 euros á piscina da Silva non fai falta dar tantas voltas, porque se desde logo temos que dar tantas voltas para ese tipo de cuestións, é mellor desistir. É mellor desistir, porque hai moito máis no día a día e na xestión do que se tai aquí a pleno. Obviamente, iso podémoslo entender todos. Despois, con respecto ao gasto de persoal, mire, a parte dos salarios, tamén están os seguros sociais, e as nóminas, e o beneficio industrial, e o IBE, e moitas cuestións que as empresas facturan, vale? Iso é un estudo económico. Ni sequera anticipamos aínda que persoa vai a ir para ali, porque ainda veremos con que medios se fai. E iso consta nun informe, pero a cuestión do personal non é o que ven aquí. Os ingresos van ser maiores, indiscutiblemente, porque se vai cobrar a xente que entre de fora. E despois, hai algunha alternativa a isto? Mire, aquí hai dúas posibilidades, ou personal propio, ou tirar, pois, de contrato caixa de actividades. Esas son as posibilidades que hai, non hai outra. Despois fala de que, no informe, que di que se pode cobrar distintamente en función da capacidade económica. Sí, claro que sí, pero para iso xa hai uns regulamentos de servicios sociais no Concello para que a xente se adira cando ten unha problemática a hora de pagar, a través de emerxencias sociais e de outras ferramentas que se habilitan. Iso xa se ven facendo, sempre. E hai moitísima xente que non paga tasas aquí cando os seus recursos acredita que non son suficientes. Iso xa sabemos todos, foi sempre así. Bueno, sempre, desde logo desde que eu son alcalde. Nunca vin outra cousa. Hai moitas veces determinadas cuestións nas que se tramita pois unha exclusión social, un riesgo social, unha emerxencia social, e esas tasas pois condónanse. Iso foi sempre así, é absolutamente normal e ademais é ben coñecido no mundo da administración. Non sei se queren comentar algo. Sí, vamos a ver, imos ir por partes. A petición de que se cree a taxa, pois, fánola chegar usuarios, hasta aí xa o dixemos, pois estamos totalmente de acordo, pero o que vimos insistindo en que se faga con rigor. Eu xa sei que teñen máis asuntos, pero a taxa que se trae aquí, a modificación da Ordenanza 20, que se define un precio para a piscina da Silva, pois esperábamos que trouxese os datos máis elaborados. Se non teñen tempo, pois nós non podemos apoiar algo que a intervención di claramente que bonificar a xente empadronada aquí que é ilegal. E diu as sentencias do Tribunal Supremo. Entón, a vontade política está moi ben para intentar resolver e nós estamos a favor de que a xente de Cerceda poida ter certos beneficios, sempre que se faga conforme a dereito. Nós non imos votar a favor de algo que xa lle avisan os habilitados do Concello que é ilegal. Estánlle avisando, para ese é o seu traballo, avisarlle cando trae unha proposta que a nós tamén nos gustaría que a xente que non tuvese que pagar a taxa do lixo, pero, sin embargo, a lei de bases obliga a isto. Subiuse o canon, subiuse polo coste da recollida, que tamén está calculado con un rigor como a esta taxa. Entón, nós o que decimos é que se poida aplicar a bonificación, pero conforme a dereito. É dicir, nós non podemos apoiar algo que estánlle avisando a vostede que é ilegal.
Igual que nas relacións de facturas con reparos suspensivos e servicios sin contrato, estánlle avisando que é ilegal. Por lo tanto, nós non podemos apoiar isto. Por moita vontade política que teñamos en ofrecer servicios municipais a un menor coste á xente terceira, que tamén estamos pola labor, pero conforme a dereito. Non podemos cometer ilegalidades, porque está a prensa, está o tema un pouquiño candente cos asuntos que se saen da legalidade. E, polo tanto, nós non imos apoiar esta forma de crear a taxa. Non a imos apoiar. Si seguimos mantendo a creación da taxa, eso apoiaremos, pero con rigor e conforme a dereito, facendo as cousas legais. Nós non lle imos dar o noso voto para facer cousas ilegais que lle están avisando os habilitados. Pois non sei como quero aplicar o PP as taxas, sin desviarse da lei neste caso. En todo caso, o BNG vai votar en contra desta cuestión toda da parafernaria anticonstitucional e tal. Total, xa non se acusan deso. Tampouco non pasa nada porque un día máis non se acuse. Efectivamente, cando a Constitución non vale, pois habrá que cambiála. Pasa é que o PP e o PSOE nunca queren cambiar, sobre todo cando se quere modificar para o beneficio da xente da pé, non? É unha cuestión que realmente choca moito. En todo caso, pois sí, mira, hasta que nos gustaría ser anticonstitucionais tamén, por exemplo, nas entradas do parque acuático. Gustaríanos ser anticonstitucionais e que a xente de Cerceda non pagase. Resulta que cando sempre esgrimimos esta cuestión no pleno, por parte do alcalde, sempre se nos di que, bueno, que o total xa se reparten entradas nos colexios de Cerceda aos rapaces, sí, efectivamente repártense, pero tamén hai rapaces que están empadronados neste concello e que non están aquí escolarizados. Entón, polo tanto, pois, mire, pois tamén xa é unha EVA que igual habrá que corrixir ao respecto. En todo caso, sí que nos gustaría, porque, mira, a pesar desta taxa de 2,50 €, a maior parte da xente non vai deixar de vir a piscina de Cerceda por esos 2,50 €. Entón, aí, se que imos outro debate de fondo, que é que, justamente, a quen sí que igual prohibimos vir é a xente máis necesitada, non? Se cadran os rapaces de Aldemonde, que está ben preto da piscina da Silva, que non teñen moitos recursos, é igual, pois ese sí que saen perxudicados, e non xustamente outros que non lle vai impedir esa taxa. En todo caso, volvo a recalcar a bonificación esta da necesidade socioeconómica, que eu creo que é moi importante. E xa lle digo, benvidos á anticonstitución do PSOE, por fin, polo menos. Temos agora o PSOE de Cerceda, que é tamén anticonstitucionalista, e esperemos que algún día tamén o PP o sexa. Bueno, que conste que eu son constitucionalista, moderado, represento unha socialdemocracia europea e moderna, vale? E despois represento tamén andar un pouco ao dictado do que o veciño me di, que é un negocio co que tampouco funciona mal, andar ao dictado do que nos din os veciños e das distintas inquietudes que hai. Bueno, acúsase de que non somos rigurosos. Pero como nos poden decir que nós que non somos rigurosos? Se nós somos xente rigurosa, hombre. Nós sempre fomos políticos rigurosos, creo que ademais que se nos recoñece como tal. Ninguén inferirá aquí que hai xente dentro da corporación municipal máis rigurosa cos membros do goberno municipal. Tampouco habrá menos, pero non habrá uns máis rigurosos que outros. Digo eu, non? Despois cada quen, en base aos argumentos e aos feitos, que xudgue quen son os rigurosos, pero que se maree que as contas nesta cuestión é algo que me chama moitísimo a atención. Os daqui van seguir pagando 0 euros. E os de fora van pagar 2,50 €. Todos o entendemos. Despois, o que non podemos, lógicamente, é empezar a mirar as contas dos informes e toda a documentación que se fai, lógicamente, para vestir esta cuestión, para unha cuestión que a incidencia que ten a nivel económico é 2,50 € máis dos de fora. E non facelo así, asumindo eses informes, que non falan dun delito, O sea, é unha cuestión
que pode suscitar unha irregularidade, pero non é un delito, nin é algo de extrema gravedade. Non facelo así sería absolutamente imposible. Imposible. E, ademais, non facelo así, incluso os fai ir en contra dunha idea que no seu día incluso compartían. Dunha idea que no seu día incluso compartían. É máis, incluso o outro día se nos pedía na Comisión Informativa que esta cuestión facela tamén con respecto ao Parque Acuático de Cerceda, por parte do Partido Popular, que pode ser algo lexítimo. Pero que se nos pida unha cuestión para facela no Parque Acuático de Cerceda e resulte que agora non sirva para a piscina da Silva, son unha serie de incoherencias que, desde logo, non esconden rigor ningún. Eu parece, ademais, unha solicitude que se facía lexítima, que non se pode facer por unhas determinadas cuestións que tamén lle explicarei despois a Alberti, pero que me parecía lexítima. Pero isto, desde logo, é algo que sí carece claramente de rigor e carece, ademais, de coherencia, porque o rigor nos números tampouco é o meu papel. O meu papel, sobre todo, é ser coherente, porque a sensatez, a coherencia e o sentido común é un valor que cotiza moi a alta en política e máis nos nosos días. Despois, bueno, acabou recoñecendo, despois de querernos botar a culpa na primeira intervención, na segunda acabou recoñecendo que, según a Lei de Bases de Réxime Local, ao subir o canon que ten que subir a taxa do lixo, pois o servizo de recollida non variou. E nunca se subiu o canon, ou sea, nunca se subiu a taxa do lixo en Cerceda ao recibo, salvo cando subiu en concreto o canon de Sogama. Polo tanto, querer mesturalo co da taxa do lixo queda absolutamente fora de lugar, porque a taxa do lixo subiuse nun momento moi concreto, cando en toda Galicia se falou da subida do canon de Sogama. Polo tanto, hai unha causa e efecto máis que evidente que quen a queira ver pode ver facilmente. Despois, con respecto á exposición do Bloque Nacionalista Galego, pois agradecerlle unha vez máis esa coherencia, e esa liña coherente pola cal sigue tirando, pero claro, mire, a hora de xustificar isto, a poder tramitalo, que no caso do Parque Acuático xa lle digo que non se podería, o factor diferencial é o servicio social, que non é o caso do Parque Acuático de Cerceda, que ofrece a piscina da Silva, un servicio social que era para o que está pensada e que incluso consta así no informe de tesourería. Outro detalle máis, no Parque Acuático de Cerceda tampouco pretendemos ser disuasorios, tampouco é unha ordenanza por todo o que implica que nos poidamos arriscar lóxicamente a que nos la tumben, que ese risco pois sempre está presente, nunca mo permitirían tramitar, e efectivamente danse invitacións aos cativos do colexio, como ben lle dixen antes, non é que eu dixera noutros plenos, dixeno en comisión informativa, se hai que estudar outros modos de facelo, pois faránse, pero eu, desde logo, non noto unha demanda social grande a nivel local por ter ese acceso ao parque acuático que non se estea producindo, xa pois coa circulación desas invitacións que se levan ao colexio de Cerceda. Pero, bueno, iso en todo caso sempre se pode estudiar. Agora, unha taxa diferencial non, porque ademais isto non implica en absoluto ningún tipo de servicio social. E nese sentido, á hora de facer determinadas exposicións, eu tamén o que pido, dado que todos e todas se supón, e creo ademais que estamos aquí para buscar cousas boas, é que sexamos tamén responsables, porque o Concello representa-nos a todos, eu son o alcalde de todos, e convén-nos a todos que as decisións do goberno que vayan ben, porque as decisións do goberno son depositarias dunha soberanía local e dun interés das veciñas e dos veciños. E, lóxicamente, o Concello de Cerceda hai que defendelo sempre, eu defenderei-no sempre. Sendo alcalde, é o día que non o sexa, tamén o seguirei defendendo. E digo a hora de ter a suficientemente de altura de miras para saber distinguir en determinadas situacións que se debe dicir e que non según en que lugares. Procedemos á votación deste punto. Votos a favor? 9. Votos en contra? 2. Queda en consecuencia aprobado. Pasamos ao terceiro dos puntos, que é unha modificación de crédito para a aprobación dos estudos preliminares de cara a un plan de vivenda, que é algo que xa se comentou en certa medida na primeira exposición. Serían 18.150 euros polo importe do contrato menor. De momento, na parte que tiñamos
e de cara a proxectos técnicos non nos chegaba a dotación, debido a determinados proxectos que se están facendo no eido das infraestructuras, e de aí que houbera que aprobar esta cuestión. Un plan de vivenda que vai a consistir fundamentalmente en 3 fases. Por un lado, ese plan municipal, eses estudos previos, que é o que se está contratando neste momento. Por outro lado, a participación social, o Concello actuará tamén como demandante de terreos, e por outro lado, un terceiro punto que será a definición, non? Cunha licitación que estará condicionada e sin gastar tesorería, debido a que o 80% será por anticipado e o 20% do que o Concello asuma e será por licitación. Como antes decía, hai 7.000 millóns de euros que desbloquea o Goberno do Estado para esta cuestión da vivenda, hai unha coparticipación das comunidades autónomas nun 40%, iso implícalle, no que a nós nos compete a Xunta de Galicia, en 401 millóns de euros, e fundamentalmente vaise dividir nun 40%, que non pode ser menos para a vivenda nova, un 30% para a rehabilitación e un 30% para axudas a colectivos, sexan persoas en risco de exclusión social, persoas discapacitadas, persoas maiores, mocidade de 20 a 35 anos, que me gustou que incluíran a parte dos 35 aí, e despois o que se vai financiar tamén son distintos tipos de actuación, que antes decía, nova construción, rehabilitación de edificios públicos, rehabilitación e o impulso de espazos infravalorados. Poderá ser por medio de alugueiro ou poderá ser por medio de venta, poderase adherir con parte pública ou tamén se poderá adherir, daí a importancia da participación, con parte privada, tamén a nivel de impulso. E o certo é que nós podemos desatascar esta cuestión, como ben antes decía, porque vai haber fondos a nivel do Estado para facelo. E, ademais, vai ser algo cofinanciable ao 100%, se é certo que este primeiro plan, a redacción, o estudio e todos os traballos preliminares non van ser financiables. Estamos falando de 18.150 euros que van enmarcados no que é unha aposta municipal, ao igual que outras moitas apostas que se producen moitas veces. Unhas con mellor resultado, agardamos que sea o caso, e outras, evidentemente, con peor. Teñen a palabra. Bueno, nos na cuestión da vivenda, pois, evidentemente, imos apoiar o que fagan para desenvolver un plan de vivenda que permita crear esa nova vivenda en Cerceda. Xo vimos dicindo nos distintos plenos, traendo iniciativas, como lle gusta ao señor alcalde a oposición constructiva, xa identificamos zonas que veñen marcadas nas normas subsidiarias do Concello, entre a taberna e a parrillada hai aí unha primeira zona, hai máis zonas xa identificadas que serían relativamente sinxelas de desenvolver para poder avanzar nese estudio. A actualización, que despois tamén falaremos do caso, pero na actualización do plan parcial o Castelo para poder construir na superficie que hai aí disponible, cando se adapte a normativa á vixente lei do solo, e a apertura de novas rúas. Quero dicir que estamos moi a favor de que se faga un plan de vivenda. O que vemos un pouco raro é que se destine únicamente o importe máximo que permite un contrato menor, 18.150 euros para facer un estudio de vivenda social en Cerceda, é dicir, solo o coste dos estudios para desenvolver o plan parcial o Castelo, esta cantidad non chega nin para empezar. Para estudiar un concello inteiro e facer un plan de vivenda en serio, e poder resolver esta cuestión na liña do plan de vivenda 2026-2030, no que estamos totalmente de acordo en que se apliquen medidas, gustaríanos que nos explicase como se destinan estes 18.150 euros, en que zonas se quere estudiar, se abarca todo o concello ou solo as zonas que están identificadas xa nas normas subsidiarias desde o ano 96 para poder abrir, ou as rúas que xa tamén están marcadas e que aínda non se abriron, que permitirían a creación de máis solares urbanos.
que nos explique un poquinho por que se dedica este importe que coincide casualmente co máximo dun contrato menor para facer un plan de vivenda en serio para Cerceda. Ben, mire, este, sin dúbida, é o mellor punto que se vai debater hoxe nesta pleno municipal. E tamén quero comezar dándolle as grazas á corporación, ao goberno, mellor dito, municipal, por facerlle caso ao BNG despois de 30 anos. Moitas grazas. Despois de 30 anos, por fin se dignan a intentar facer un plan municipal de vivenda. Porque están nos nosos programas, dende o ano 95, o que vostedes empezan a iniciar agora. Neses programas xa pedíamos crear unha oficina municipal de rehabilitación, programas de promoción de vivenda en réxime de alugueiro e concertos coa Administración galega no marco de plans estatais e autonómicos. O que se trae hoxe a este pleno é en boa medida o que o BNG ven reclamando legislatura tras legislatura. Por iso, imos votar a favor desta transferencia de crédito. Sen dúbidas, e son condicións previas, porque é o que defendemos. Pero, permítanme dicir tamén o seguinte, un estudo de 18.150 euros é un primeiro paso, necesario, sí, pero suficiente para nada. A nosa veciñanza está a sofrer un problema real coa vivenda. A mocidade non pode emanciparse en Cerceda. As familias traballadoras teñen dificultades para acceder a vivendas asequibles. As parroquias seguen a perder poboación. E, mentres iso sucede, hai vivendas baleiras que o Concello nin sequera ten inventariadas. E iso non se resolve con estudo. Resolverase cun plan municipal de vivenda, con medidas concretas, prazos, orzamentos e con participación das forzas políticas e do tecido social deste Concello. Por iso, o BNG quere apoiar este paso para condicionalo ao seguinte. Primeiro, que o estudo se realice con transparencia, que se informe a corporación da empresa adxudicataria do prazo de execución e dos contidos previstos. Segundo, que o estudo se entrega á oposición en igualdade de condicións que o goberno cando este rematado e que se debatan os seus resultados deste pleno antes de tomar decisións ao respecto. Terceiro, que do estudo se pase rapidamente a un plan municipal de vivenda con medidas concretas. Non queremos un estudo guardado nun caixón, queremos accións. Cuarto, que o plan municipal incorpore o que o BNG ven defendendo. Inventariado de vivenda baleira, inventario de solo municipal, programa de rehabilitación en núcleos rurais, programa de alugueiro asequible para a mocidade e coordinación coas liñas estatais e autonómicas. O goberno municipal deste Concello ten unha oportunidade que non se quede no titular e que esta corporación poida decir no remate da legislatura que en Cerceda se fixo algo real polo dereito á vivenda digna. E o BNG está aquí para apoiar todo isto e o que vaya nese senso. Pero volvolle a dar as grazas, porque despois de 30 anos se nos faga algo de caso ao BNG. Bueno, empezando pola exposición do Bloque Nacionalista Galego, a mí se o Bloque me dá tantas gracias, empezo a sospechar, xa me empezo a preocupar. Pero mire, non mas dé a min, voulle ser sincero, non mas dé a min, déallas á ministra de Vivenda, Isabel Rodríguez, que é quen desatascou esta cuestión. Que ademais apoian vostedes ao goberno alán Madrid. As axudas, estas, se nos podemos acoller a elas, é porque as hai. Obviamente o Concello non ten posibles para desarrollar un plan deste tipo, tal como que lles acabo de relatar, e tal é como se vai plantear. Por lo tanto, quen desatasque esta cuestión é que hai as axudas do Ministerio de Vivenda. Sinto decirlo. Se non as houbera, se non houbera esa posibilidade por parte de outras administracións, non estaríamos falando desto que estamos falando. Despois, moito do que pide, tamén o vai articular o Ministerio de Vivenda en función de como se vai elevando todo isto do plan de vivenda ano 2026-2030. En función diso,
pois iránse vendo as posibilidades e os tempos con respecto á cuestión do plan de vivenda. E despois un titular, desde logo, non vexo ningún. Traxemos unha cuestión a pleno e, desde logo, xa lle indico que nós, da cuestión do autobombo, non vivimos. E despois, con respecto á exposición do Partido Popular, nós non imos identificar zonas. Quero dicir, esta é unha cuestión obxectiva, que se ten que facer con persoal técnico, que veremos como articulalo a nivel de representatividade para que todas as partes, e a corporación que é representativa, poida ter acceso a iso, pero nós non imos identificar zonas. Nin a taberna aparrillada, nin Parada, nin Ribasoutas, nin a Silva, nin o Cruce, non o vamos a facer así, porque desde logo poderíamos estar falando dunha cuestión especulativa, dunha cuestión subxectiva, dunha cuestión na cal, como todos podemos comprender, moitas e moitos temos propiedades e tamén temos intereses, porque non vivimos en Neturo nin en Urano, vivimos en Cerceda. Por lo tanto, esta é unha cuestión de rigor, unha cuestión técnica, serán eles moito mellor que nós os que poidan establecer cales son as zonas nas que se pode desenvolver e tamén será a propia demanda e a propia participación da cidadanía. Porque, como antes decía, este vai ser un proceso aberto. E eu, en condición de ciudadano, é moi posible que participe, tamén non anticipo. Pero en condición de ciudadano, non facendo ostentación das posibilidades que me brinda o feito de estar en política para mirar polo meu. Lóxicamente, iso vou tratar de evitalo porque é un principio ético ineludible. Despois, orientalo de cara ao plan parcial do Castelo é absolutamente imposible. É absolutamente imposible porque neste momento é unha urbanización privada que para poder regularizarse e recollela os concellos tanto de Carral como de Cerceda, o primeiro paso que ten que ter unha vez que o deslinde este efectuado na tramitación é a propia auga. No momento en que chega a declaración de impacto ambiental, o primeiro que van pedir é abastecemento de auga con concesión administrativa. De momento, para facelo con unha urbanización privada, é cumprir ca lei, que este sí que é un tema serio, non se trata, desde logo, da cuestión da piscina da Silva, a única proposta que hai en riba da mesa por medio dun convenio con Coventinas Renovables é do Concello de Cerceda. Eu creo que a Xunta de Galicia debería aportar ese abastecemento de auga ao Xalo. Sinceramente creo que non o vai facer. Por qué? Porque evita considerar desta cuestión unha cuestión supramunicipal. Cando é unha cuestión absolutamente supramunicipal. Aos feitos me remito, hai 3 concellos ali afectados, principalmente 2, e non se está dando unha solución. Por lo tanto, a única solución que hai en riba da mesa é do Concello de Cerceda. Pero, mentre non se cumpla con ese fito da auga, é absolutamente imposible regularizar a urbanización do Xalo. E os pasos que imos a dar da tramitación van camiñados aí. Por un lado, co tema do deslinde, e por outro lado, a propia tramitación. Pero a tramitación ten unha figura xa case de inicio, que é a declaración de impacto ambiental, que pide abastecemento de auga con concesión administrativa. Abastecemento de auga con concesión administrativa. Os concellos como tal non podemos facer, buscamos xa aí, dun modo bastante singular, un convenio que o poida aportar, pero eu considero que é unha cuestión supramunicipal e que siga habendo unha parte que non está poñendo tanta carne no asador como estamos facendo outros, e nese sentido tamén teño que facer unha reivindicación, e digo aquí ben claro, do papel da empatía e da preocupación do señor alcalde de Carral, de José Luís Mouriño. E despois, coincide este importe con 18.150 euros, o importe do contrato menor. Non coincide, é así, que isto faise por contrato menor. E todas as consultoras están falando de que están competindo por aí adiante por contrato menor, que son os estudos preliminares. Por lo tanto, o importe do contrato menor contando o IBE son 18.150. O prezo que se estipulará será posteriormente cando se pidan eses orzamentos. Todos están facendo por menos. E como antes decía, son traballos preliminares. Eu supoño que me atenderon na miña primeira exposición. Hai unha fase inicial que é este plan municipal, eses traballos preliminares, pero despois vai haber unha fase de participación na que, lóxicamente, tamén se ten que emitir documentación, que si vai ser xa unha parte que poida financiar o Ministerio de Vivenda según se vayan dando pasos. Vai haber unha parte de definición de cal vai ser a estrategia con criterio técnico despois desa participación necesaria. E iso, pois tamén vai a ser algo que, lóxicamente, vai xerar documentación, vai xerar actuacións e incluso vai xerar obras. Está claro, porque ao final todos sabemos de que vai isto. Vivenda Nova constitúe esa necesidade que tamén é financiable.
Pero todo iso vai vir despois. Agora, de momento, o que se vai facer é un estudio preliminar, nin é unha modificación de normas subsidiarias, nin unha regularización dun terreo concreto, non. Este é un estudo preliminar no que, sobre todo, a participación vai a ser despois absolutamente fundamental, porque neste tema da vivenda participamos todos, porque desa idiosincrasia local e de todo o que ven das décadas anteriores tamén se deduce moito a hora de tratar de impulsar a vivenda, porque é unha cuestión que non depende única e exclusivamente das administracións. Tamén depende e moito dos propietarios, porque as vivendas sin chan non se fan. As vivendas sin chan non se fan. E despois tamén das cuestións económicas. No seu día houbera planteadas en Cerceda vivendas para 800 habitantes, veu naquele momento a crise, moitas persoas tiñan vendido e quedaron esas vivendas sin executarse, non foi por ningunha limitación urbanística, en absoluto. Foi por unha limitación económica cando estallou a borbulla inmobiliaria. Simplemente eso, repetir un pouco os argumentos que dixen ao inicio, pero despois todos estes temas, lóxicamente, iránse abordando en moita maior profundidade e iránse abordando con ese soporte técnico que necesitamos, porque, lóxicamente, nós aquí estamos para facer política. A nosa determinación, como non podía ser de outra maneira, porque non ten un gran mérito adherirse a isto. Se veñen axudas do Ministerio de Vivenda que financian ao 100% política de vivenda para os concellos, hai algunha outra posibilidade que o Concello de Cerceda o intente? Eu creo que non cabe ningunha outra posibilidade na mesa e eu, nese sentido, sempre vou ser moi honesto ca xente. Poñerei máis medallas naquelas cuestións que nós teñamos que poñer, pero en adherirnos a esta cuestión non está entre as labores máis meritorias por parte do noso Concello. É unha aposta que se está falando, cada vez está máis claro que se vertebra un estado do benestar con un quinto pilar que é a vivenda, é algo que está ahora mesmo no debate público, de feito, debería ser a cuestión que máis estivera no debate público a nivel estatal. Nós non somos alleo a ese Estado, e desde logo, pois, esperando esa axuda tanto de papá Estado como de mamá Xunta, vamos a estar adheridos a este plan e vamos a iniciar eses traballos que, neste caso, pasan por unha modificación de crédito por unha cuestión moi concreta, que é que para os estudios técnicos que tiñamos, dados outros proxectos que se están facendo de obras e de infraestructura, non tiñamos dotación orzamentaria neste momento. Non sei se queren comentar algo. A ver, con respecto á cuestión de pedir a subvención, é evidente que nos imos votar a favor como primeiro paso. Pero o que estamos dicindo é que a cuestión do importe que coincida co máximo dun contrato menor, o que estamos dicindo é que Cerceda necesita bastante máis, que se destine únicamente o importe dun contrato menor, creemos que vai ser insuficiente. Non nos di se teñen orzamentos de estudios de arquitectura que poidan facer o análisis preliminar en base aos criterios que lle dé o Concello, para saber se este importe chega. Creemos, por outros estudios que xa coñecemos e que xa temos falado con outros estudios de arquitectura, creemos que este importe vai ser insuficiente. Entón, referímonos a isto, á cuestión de abordar a vivenda, o problema de vivenda, dunha forma definitiva, que se poida facer incluso por lotes, o estudio preliminar, e que se poida facer, que se teña xa previsto o segundo paso. A identificación de zonas non a teñen que facer vostedes, está feita desde o ano 96. Entón, a forma a nivel de procedimento e de burocracia para poder sacar isto adiante é partir do que xa está aprobado. Entón, referímonos a isto. Se queremos complicalo e empezar a darlle voltas ás normas subsidiarias, evitar facer pexón, evitar facer actuacións que o faga o estudio de arquitectura, terá que ser con uns criterios que lle marque o Concello. Entón, referímonos a isto. A cuestión da subvención está máis que clara. Referímonos ao alcance do estudio, que non me contestou na primeira pregunta a que ámbito vai afectarse, a todo o Concello ou ás zonas identificadas, ou cabe a posibilidade de valorar modificacións puntuais. Quero dicir, un pouquiño de concreción é o que lle estaba pedindo na primeira intervención, e que non contestou. Quero dicir, a partir de aí, a petición de subvención é evidente que a imos apoiar, pero que nos concrete un pouco máis como van a abordar este problema de vivenda en Cerceda con algo máis concreto. Señor alcalde, fai un pouco di que o Concello de Cerceda non ten posibles económicos para facer
un plan ou parte dun plan, pero, en cambio, acabamos de perdoar a Sogama 180.000 euros. Moi boa a súa coherencia ao respecto da vivenda, porque, efectivamente, con 180.000 euros non solucionamos o problema da vivenda en Cerceda, nin facemos un plan municipal de vivenda, pero tamén podería axudar bastante se cadra a comprar algún tipo de solo, porque, por moito que diga vostede, efectivamente, o prezo da obra pode ser o mesmo aquí con Oleiros, pero aquí o chan está un pouquinho máis barato con Oleiros. Mire, reitero o voto a favor e reitero o compromiso do BNG de seguir empuxando ata que saia un plan municipal de vivenda. E mire, hasta podo recoñecer que a iniciativa formal pode ser da ministra de Vivenda. Hombre, non teño ningún problema ao respecto. Pero vostede tamén pode recoñecer que a demanda histórica do BNG lévase aplicado dende fai moitos anos. Pero, mire, importa bastante menos a paternidade do título e máis o resultado. Porque, realmente, para que o resultado sexa real, esta corporación vai ter que traballar conxuntamente nos vindeiros meses cos axentes sociais de todo o Concello. Esperemos que sexa así, esperemos que, dunha vez por todas, se faga un plan municipal en condicións de vivenda e que se den pasos serios a este respecto. Sempre que o queira facer así, contará co apoio do BNG. Bueno, aclarándolle a Alfonso, portavoz do Partido Popular, si contestei. Home, eu creo que todos entendemos que en todo o Concello. Eu mesmo dixen que non podíamos ubicar zonas singulares, que tiña que ser en todo o Concello, obviamente nas zonas que son urbanas ou urbanizables. Aquí estas son cuestións que eu creo que se sobreentenden. E despois, os orzamentos son sempre no ámbito do contrato menor. Pero eu sigo dicindo, sí que explicamos que un traballo preliminar son 18.150 euros, sí, pero esa é a saída. Que, oye, todo o gran camiño se empeza con un pequeno paso. E isto é o que regula o Ministerio de Vivenda. Facer ese traballo preliminar. Todos os concellos o están facendo con este importe. Todos os traballos que veñen despois, que teñen que ver con esa participación e con esa definición, con estudos de campo, con búsqueda activa, demanda de emprego, todo ese traballo vai requerir unha documentación que se vai seguir facendo aquí xa é o que financia o Ministerio de Vivenda. Eu creo que fui moi claro ao respecto deso. Toda esa cuestión é moito máis que estes 18.150 euros que son esa primeira fase. Pero despois hai outras moitas fases que son as que financia o Ministerio de Vivenda. Non nos imos a quedar nisto, obviamente. Quero dicir, nese sentido, temos que ampliar un pouquiño a mira. E digo-llo sin ningún tipo de acritude. Despois, ese 40% que se destinará mínimo a vivenda nova, ese 30% a rehabilitación e ese 30% tamén para axudas a todas esas persoas que estableciu o Ministerio de Vivenda. Persoas con discapacidade, persoas en risco de exclusión social, mocidade de 20 a 35 anos, e todo o que especifiquei nun principio. Fálame das normas subsidiarias do 96, que iso que xa está aí vertebrado. Moi ben, pois habelo citado na primeira intervención. E non haber citado unha rúa, un espacio en concreto. As normas subsidiarias do 96 podemos estar de acordo, aínda que neste caso tamén incurre nunha equivocación, porque foron vostedes os defensores sempre de que tiña que haber un novo plan xeral. Se hai un novo plan xeral, como poden comprender, esas normas subsidiarias xa quedan en desuso. Entón, o que tamén temos que conquerir é se nos valen ou se non. Despois, con respecto á intervención do Bloque Nacionalista Galego, home, eu supoño que agora cada vez que fagan falta 180.000 euros ou menos para algo, o que nos dirá é que sin esa bonificación de Sogama houbéramos tido moitos máis servicios, houbéramos tido moito máis vivendas, moitas máis infraestructuras, hasta o alcalde se pode subir o soldo, que por lei teño margen por encima para facelo, pero, claro, como lle bonificamos a Sogama, vou seguir todo o mandato co que teño. Xa llo digo, non imos ampliar o soldo. E despois podemos decir do chan o que queiramos, pero todos e todas sabemos que construir ten un prezo moi parecido entre Oleiros e aquí, e con marxe de beneficio. Oxalá lle poidera decir o contrario, que o máximo defensor de Cerceda, que os que estamos aquí, non é ninguén, pero non é o mesmo. Que temos? Que temos neste caso? Pois ese respaldo público, esa dotación de axuda pública que nos poida contribuir a mellorar un pouco
neste eido da vivenda, que tamén, yo digo, eu estou moi orgulloso pois, de todo o que fixo o noso partido, que leva 41 anos gobernando, máis dos que teño eu en Cerceda a nivel de servicios sociais, digo claramente, a nivel de infraestructuras, foi moito a través da política industrial, a nivel, polo tanto, dese ámbito industrial de produción enerxética e de reciclaxe, pero tamén é certo que en vivenda hai capacidade e hai marxa de mellora para dar un impulso. E aí nos imos enfocar, porque nós, entre as nosas ambicións tamén está o de deixar pegada, non? É que o día de mañán que se poida decir que se fixeron grandes cousas, pero tamén admitindo que non podemos ter tanta grandilocuencia para non recoñecerlle que de non ser no seu día porque impulsou esta cuestión o Ministerio de Vivenda, está claro que hoxe aquí non estaríamos falando disto, porque eses 18.150 euros que aporta o Concello, se ven a día de hoxe, son asumibles a nivel municipal, isto despois vai ter unha dotación económica moito maior. Estamos falando de que só na Comunidade Autónoma de Galicia son 401 millón de euros. Vamos a intentar acceder á parte diso. E tamén acceder á parte proporcional que son 600 e algo que aporta o Ministerio de Vivenda. Vamos intentar acceder a algo diso, pero eses recursos, lóxicamente, necesitámolos, porque non tomamos nós dotación orzamentaria nin capacidade para facer un plan integral de vivenda que vai dende o primeiro documento, dende ese estudio preliminar, a todas esas outras actividades e documentación que será financiada e hasta o resultado final desa construción de vivenda, ben sexa público ou ben sexa privado, e ben sexa destinada a alugueiro ou destinada a compra. Procedemos, polo tanto, á votación deste terceiro punto. Votos a favor. 11. Non hai abstencións nin votos en contra. Queda aprobado. Pasamos á dación de conta dos decretos de Alcaldía e Presidencia 184 ao 384/2026, parte de mocións que non hai, e pasamos xa ao terceiro dos puntos de fiscalización e control, que son os rogos e preguntas, comezando polos do Partido Popular. Empezamos polos acordos adoptados nas xuntas de goberno local. Moitas das decisións importantes do Concello tómanse nas xuntas de goberno local, polo que consideramos importante que as veciñas e veciños de Cerceda e o Pleno que coñezamos as decisións adoptadas. Pode informar ao Pleno dos principais acordos adoptados nas xuntas de goberno local dos meses de marzo e abril de 2026? Unha licencia de obra no Esperón, o padrón de Bos Días Cole, devolución de ingresos indebidos, licencia de vado en Tierno Galván 51, licencia de vado en Avenida de Galicia 67, padrón da Escola Infantil Municipal, padrón do SAF, padrón de Bos Días Cole, contrato menor de obra na parcela da contorna de Santo André de Meirama, ou do aparcamento de Meirama na zona da Igrexa, e contrato de suministración eléctrica, aprobación da convocatoria das axudas á natalidade, unha licencia de segregación, contrato menor de servizos para o 11 das vías, contrato de servizo para a festa da terceira idade e prezo público por unha excursión. Se non me equivoco, a da Luna, de Pontevedra. Moitas grazas. Respecto á Comisión de Deslinde entre Cerceda e Carral, no pleno de xaneiro de 2026 aprobouse o nomeamento da Comisión de Deslinde entre os concellos de Cerceda e Carral, un asunto importante para a seguridade xurídica dos veciños afectados e para o futuro urbanístico da zona, que xa comentamos anteriormente. Pode explicar o avance dos traballos realizados ata o momento e cando se prevé a aprobación definitiva en pleno? Houve unha reunión no Concello de Carral fai unhas semanas e o que se prevé é que o 8 de xuño se reúnan as comisións da Deslinde, do Concello de Culleredo, do Concello de Carral e do Concello de Cerceda. A partir de aí, pois, dependerá de que haxa acordo ou non e de citar tamén esa visita de campo. Seguindo co estado do Xalo, estamos no suministro de auga aos veciños da urbanización, levan anos esperando unha solución estable definitiva para o abastecemento de auga, unha cuestión básica para a calidade de vida das familias que viven na zona.
Por este motivo, solicitamos se pode explicar o alcance do proxecto impulsado por Coventina, o estado actual das autorizacións necesarias e as previsións de execución das obras. Ben, con respecto ao alcance, é un proxecto pensado para 2031 habitantes. É un proxecto que abarca toda a urbanización. A parte que está en territorio cercedense e tamén a parte que está no territorio de Carral. E aportaría 43.200 metros cúbicos ao ano de auga, 43.200 metros cúbicos ao ano. E o estado actual, como antes decía, pois o primeiro convenio de transición xusta con concurso de acceso ao nudo produciuse aquí, en Meirama, aí accedeu un proxecto da Cerceda, que é o da central hidroeléctrica, que é o que gañou. Hai tamén unha fase de recurso que lle podería tumbar, pero de momento son os que gañaron. Teñen tamén autorización por parte da Xunta de Galicia e están tramitando no Ministerio de Transición Ecolóxica. Ten o Concello neste momento, xa é un anteproxecto, con todo o necesario para que se lle pida autorización a Augas de Galicia no seu día, que ademais que non terá que facer, porque é unha urbanización privada, o Concello como tal non pode facelo, vai ser a propia directiva da urbanización. E despois, en que época será? Pois dependerá en grandísima medida do avance que haxa na tramitación. Eu non podo decir hoxe en que ano se van iniciar as obras ali, na central hidroeléctrica, porque sería aventurarme moito sobre moitas cuestións que non están suscritas ao noso control. De todos modos, esa proposta que temos nós para a auga, eu sigo dicindo. Oxalá veña alguén que me presente algo mellor de interés supramunicipal que poida, pois, liberarnos desta cuestión que estamos abordando con moita humildade e con moito traballo. Volvo a insistir, tanto o alcalde de Carral como a min, pero eu sigo dicindo que neste tema tiña que haber unha aportación supramunicipal en feitos concretos, non son boas palabras, que sexa moito máis. Desde logo, a boa orientación a regularizar habendo os recursos necesarios e habendo as dotacións está aí, pero quen aporta esas dotacións? Ou fan os veciños ou ten que facer alguén. O Concello como tal non pode. De aí o interés deste convenio. Moi ben. Respecto ás medidas de prevención fronte aos incendios forestais, despois dos incendios sufridos en Galicia nos últimos anos, existe a preocupación entre moitos veciños pola prevención e pola seguridade das vivendas próximas ás zonas forestais. O PP de Cerceda leva desde setembro do 25 solicitando medidas concretas de prevención para este verán 2026. O señor alcalde indicou en distintas ocasións que parte das competencias corresponden á Xunta de Galicia. Por outra banda, en 2026 vimos a publicación do Concello nas redes sociais relacionada coa prevención de incendios. No pleno de marzo de 2026, o señor alcalde afirmou o Concello notifica en núcleos rurais e a parte das franxas é competencia da Xunta de Galicia. Nos decretos dados de conta para este pleno aparece un que di decreto polo que se acorda pedir a subvención para o financiamento da elaboración do Plan de Actuación Municipal fronte aos incendios forestais. Por todo o anterior, preguntamos se pode explicar ao pleno cal é o alcance real previsto deste Plan Municipal de Actuación fronte aos incendios forestais e que actuacións concretas se van executar este verán no Concello de Cerceda. Vou aclarar unha serie de cuestións, esa, e se me permiten, pois tamén algunha máis. Notificacións a núcleos urbanos ou non urbanos, a núcleos correspóndelle ao Concello, que se ven facendo puntualmente. Agora, unha distinción que xa expliquei no último pleno, pero eu non teño, desde logo, inconveniente en volver a facelo. O Concello de Cerceda ten un convenio co SEAGA, como a inmensa maioría dos concellos de Galicia. O SEAGA é un organismo dependente da Xunta de Galicia. Nas franxas de 50 metros por fora do núcleo, donde se pode, pois, hai que facer unha especial atención sobre o tema de piñeiros, eucaliptos, acacias, mimosas, eses 50 metros por fora do núcleo, o Concello envía as cartas cando se fai as inspeccións. Ellas notifica, cunha carta tipo xa para que firme o alcalde. O SEAGA, a día de hoxe, pese ao que pasou en Galicia no ano 2025, non fixo as inspeccións. Supoño que nas fixo nos outros concellos, no que eu sei,
tamén están agardando, non nas fai ao mesmo tempo en todos, nin aquí tampouco. Por iso estamos chegando ao escenario de que, pese a todo o drama, estamos chegando a xuño, e eu esas cartas que firmaría gustosamente non o podo facer. Non o podo facer porque o SEAGA non está inspeccionando, nin está notificando. Mais alá diso, pois nós tamén facemos, pois lóxicamente, o desbroce de viais, e despois, con respecto a este plan, para pedir a subvención para o financiamento da elaboración do Plan de Actuación Municipal fronte aos incendios forestais, o que teño que dicirlle é que é un protocolo en caso de incendio. É un protocolo que se elabora en cada concello, coas medidas, cos recursos humanos que se van a orientar a iso no caso de caso en urxencia, e cun esquema de coordinación coas distintas autoridades, organismos e servicios. É un plan, un protocolo, para, no caso de caso en incendio, como vamos a proceder. Pero antes diso, o que é de urxencia é o das inspeccións do SEAGA, porque fíxome gracia, hai un día que me mandaron unha publicación reenviada por WhatsApp das redes sociais do Partido Popular a nivel Galicia, donde sacaba un mapa de Galicia e decía a loita de incendios contra os incendios non debe ser unha cuestión partidista, donde había bastantes concellos do bloque que non se aderiran ao convenio do SEAGA, criticábanos por iso, había 16 concellos, se non me equivoco, do PSDG que non se aderiran ao convenio do SEAGA, criticábanos por iso, fíxome gracia que había un do Partido Popular en Lugo que tampouco se aderiu, pero tamén estaba no mapa, nese sentido, pois, foron fiables. Eu digo, moi ben, eu estou aderido, pero onde están as inspeccións, señores da Xunta de Galicia? Onde están as inspeccións e as notificacións para facelo na situación na que estamos? Porque nos convocan nos ministerios fai aínda 2 meses aquí na Coruña para abordar esta cuestión despois do que pasou o ano pasado? Aquí está habendo unha deixación, e de feito, pois non teño por costume traer mocións, porque traballo, pois, lóxicamente, os plenos xa o dan, pero había unha moción por parte do Partido Socialista de Galicia instando a Xunta de Galicia que axilice esta serie de cuestións. Por lo tanto, se vostedes poden tamén ter algunha influencia nese sentido, sería moi importante, porque é unha cuestión que creo que é da suficiente relevancia. O Concello, en todo aquilo que é da súa competencia, está cumplindo, pero hai moitas cuestións que non son da súa competencia. Ou igual que o sector forestal tampouco é da súa competencia. Despois, o Pladiga, por exemplo, tiña que estar aprobado en tempo e forma. Cando é tempo e forma? 31 de outubro. Xa tiña que estar aprobado o Pladiga, para que todos os traballos estiveran feitos antes de xuño. Esa aportación por parte da Xunta de Galicia. Está pendente. Está pendente. Por lo tanto, o Concello está cumplindo sobradamente co que lle corresponde, pero está á espera de que outros que están no marco das súas competencias correspondan. Eu xa sei que despois a carta xa case sospecho hoxe cando a van mandar, porque lles parece que nos vai generar aos alcaldes algún problema. Están fondamente equivocados, tamén yo digo. Hai moitos veciños que levamos anos reclamando unha mellora de imaxe urbana tanto en Cerceda como na Silva, especialmente en relación con edificios abandonados en ruína ou con fachadas sen rematar. Respecto aos 2 expedientes de edificacións en ruína situados no núcleo urbano de Cerceda e o comentado no pleno de marzo de 2026, queremos preguntar. Nun dos casos existe licencia de demolición con un prazo de execución de 6 meses. En maio de 2026 non se apreciou o inicio das obras. Transcorridos xa 2 meses, hai previsión concreta para o comezo da demolición? Respecto da segunda edificación, que fora notificada días antes do pleno de marzo, pode informar do estado actual do expediente e das previsións de actuación? E xa en relación co núcleo urbano da Silva, onde tamén existen varias edificacións en ruína ou con fachadas sen rematar, ten previsto o Concello iniciar actuacións para garantir o cumprimento da normativa urbanística e mellorar a imaxe do núcleo? Ben, con respecto á primeira pregunta dunha licencia de demolición de moitos anos atrás, que o plazo son 6 meses, pero que ven de moitos anos atrás, o que tamén lles expliquei é que de momento non se sabía nin de quen era, porque había un problema cas herdanzas. Eu podo dicir extraoficialmente que é certo que estes días vin moita xente de arredor desa casa nunha actitude que semellaba de interés inmobiliario, pero ao mellor estou sendo un pouco escravo dos nesgos dos que eu parto, pero de certo interés inmobiliario. Pero aí había un problema de herdanza. Bueno, parece que temos público para o pleno tamén. Respecto da segunda edificación que fora notificada días antes do pleno de marzo, pode informar do estado actual do expediente das previsións de actuación?
teñen un requerimento de medidas de seguridade. Eu constame que é unha persoa que os coñece, que vostedes tamén o coñecen. Eu non teño inconveniente ao acabar o pleno en decirles quen é, se esa persoa me autoriza e incluso falan con el, porque neste momento, digamos que o balón está no seu tellado e nós temos toda a empatía do mundo. Sabemos tamén que é unha preocupación bidireccional por parte tanto deles como a nosa. E nese sentido, toda a colaboración do mundo, se acordan de comentarme, eu non teño ningún inconveniente en decirles de quen se trata. E despois, en relación co núcleo urbano da Silva, onde tamén existen varias edificacións en ruína ou con fachadas sin rematar, ten previsto o Concello iniciar actuacións para garantir o cumprimento da normativa urbanística e mellorar a imaxe do núcleo. Nos casos que haxa perigo, sí. Nos casos que haxa perigo, sí. Isto actívase por unha cuestión de seguridade cidadán. Cando haxe informes policiais que acrediten perigo, tramitarase, desde logo, un urbanismo, un inicio de expediente. En relación ao decreto relativo á contratación da consultoría vinculada á modificación de normas subsidiarias de Cerceda, o 346 do 2026, titulado Adxudicación de consultoría para a modificación puntual das normas subsidiarias. Queríamos preguntar sobre o alcance e os obxectivos da consultoría contratada, o importe de contratación, a superficie afectada pola modificación urbanística prevista neste decreto e as datas previstas para o desenvolvemento dos traballos. Bien, en canto ao alcance dos obxectivos, ampliar as condicións estéticas das vivendas da Cerceda para que se poidan ubicar vivendas con cubertas planas, que é algo que neste momento está moi en solfa. Sabemos que hai casos onde se pretende facer así e onde se pretendeu, non é unha cuestión dun capricho dunha persoa, senón unha cuestión global, e simplemente se trata de facer unha pequena adaptación das normas subsidiarias para que as casas con cubertas planas se poidan ubicar e, ademais, aquí poño en valor unha cuestión que antes non abordei, é que o feito de haber vivenda unifamiliar é algo que se fomentou moito nos últimos anos. E non é o meu caso. Eu conozo un alcalde dun concello con idiosincrasia moi parecida ao noso, daqui da nosa provincia, gobernada polo Partido Popular, un del afirma taxantemente que só quere vivendas unifamiliares. Non é o noso caso. Que quede moi claro, senón xa non estaríamos facendo o que estamos facendo. Pero en vivenda unifamiliar, si se veñen dado moitas licencias, eu creo que é algo percibible, visible, que iso tamén redunda no crecemento poboacional en certa medida que estamos tendo, pero ampliar a esas cubertas planas tamén é o noso interés de cara a habilitar maiores opcións a aquelas persoas que queren asentarse ou que queren quedar aquí no noso concello. O importe da contratación é 6.000 euros máis IBI. A superficie afectada pola modificación urbanística prevista, ningunha en concreto, simplemente ali onde se pode urbanizar e ubicar esas casas. As datas previstas para o desenvolvemento dos traballos, pois dependerá da redacción e despois da tramitación da Consellería, a máis dos propios informes que emitan os organismos responsables sectoriais. Nos decretos dados de conta aparecen dúas actuacións relacionadas con recurso de reposición e outro recurso de reposición da legalidade urbanística. Tendo en conta que este tipo de expedientes adoita xerar preocupación entre os veciños, queríamos preguntar se pode informar ao Pleno en que consiste cada un dos decretos relacionados con expedientes de reposición da legalidade urbanística. Bien, a primeira é unha multa de tráfico, que imaginamos que lle causou preocupación ao veciño afectado, e a segunda é un expediente que se iniciou en maio do 2024 dunha denuncia por unha instalación nunha terraza nun bloque de vivendas. Fíxose a adaptación á lei conseguinte, con supervisión técnica, e ese expediente quedou resolto. Pero xa digo, foi unha denuncia dun particular a outro por unha instalación que puxera nunha terraza a vida nun bloque de vivendas. O Servizo de Mantenimento do Sistema de Videoactas, as videoactas son unha ferramenta importante para garantir a transparencia municipal e permitir que os veciños poidan seguir os plenos e consultar o funcionamento do Concello de Cerceda.
En relación ao decreto relativo a este servizo, titulado Decreto de adxudicación contrato menor para a contratación do mantemento do soporte e actualización do sistema de videoactas e base de datos, queríamos preguntar se pode informar ao Pleno da duración prevista do contrato, se dispón este servizo de informes favorables de intervención e de secretaría, cantos días de servizo á semana contempla o contrato menor e cales foron os importes ofertados polas distintas empresas participantes. Bueno, simplemente puntualizar que o tema de que se poidan visionar os plenos era algo que viña resolto por parte da Radio e Televisión da Cerceda, tamén coa súa páxina canal de YouTube, onde seguro que moitas veciñas e moitos veciños, e incluso interesados de outras zonas, pois, que tamén nos seguen, nos están vendo neste momento, Radio e Televisión da Cerceda. Bien, pode informar ao Pleno da duración prevista do contrato? 1 ano. Dispón este servizo de informes favorables de intervención e secretaría? Hai un informe favorable, que é o que hai? Creo que é de intervención, pero é favorable o que hai. Cantos días de servizo á semana contempla o contrato menor? 1 ano. Cales foron os importes ofertados polas distintas empresas participantes? Só unha empresa que é a que ten soporte. Só unha empresa que é a que ten soporte neste caso. 5.672,09 euros, IBE incluído. 5.672,09 euros. En relación ás facturas en 2026, 3 e 4, a transparencia económica é fundamental para que os veciños coñezan como se administran os recursos públicos do Concello. Nos decretos aparecen estas dúas relacións de facturas, a 2026/3 e 2026/4. Para cada unha das relacións de facturas, queríamos preguntar o importe total de cada relación de facturas, o importe correspondente a facturas con reparos e a explicación dos motivos deses reparos. Ben, no primeiro dos casos son facturas eléctricas. 27.745,20 euros que están reparadas porque estaban en precario. Saben que se está licitando un contrato novo para non estar en precario con respecto á suministración eléctrica. Pero estas, precisamente, son das que estaban en precario, das que estiveron nesta situación dos últimos meses. 27.745,20 euros. Con respecto ao segundo dos puntos, son 400.187,03 euros en total, das cales son reparadas 198.425,05. Por lo tanto, 198.425,05 teñen algunha mácula, 201.761,98 carecen desa mácula. Por que? Os motivos, fundamentalmente, pois contrato menor onde debería ser contrato de servicio ou suministración, contratos que están vencidos e algún traballo que chegou única e exclusivamente por factura. Outra consulta sobre distintos decretos dados de conta, todos co título Acuerdo de inicio. As preguntas é se pode informar ao Pleno en que consiste cada un dos 6 decretos con este título. Todas elas responden a multas do tráfico. Sobre a subida de prezos no Aquapark, moitas familias de Cerceda e de outros concellos van pagar máis este verán polas entradas do Aquapark. Xustificou a subida de prezos indicando que se ian realizar melloras nas instalacións. Máis alá da instalación dos paneles fotovoltaicos, que incluso reducen parte do espacio disponible para os usuarios, non se aprezan outras melloras relevantes. Por ese motivo, preguntamos se pode informar ao Pleno cales son as melloras realizadas ou previstas que xustifican a subida de prezos. Ben, como podo informar ao Pleno, e me gusta informar ao Pleno, incido nunha cousa. Unha cuestión é o que eu poida decir o día que se abre. É o que se lle poida emitir aos medios. É todo. Pero o Pleno é o lugar onde hai que decir estas cousas. Hai que ter en conta que o parque acuático é unha das principais vías de ingresos do Concello de Cerceda. O parque acuático é unha das principais vías de ingresos fundamental para oxigenar as contas locais neste consistorio. Iso, punto 1, que quede moi claro. Dito iso, pois moitos sorpréndense do prezo. Moitas e moitos de vos saberedes precisamente o que custa unha tarde no cine. Por poñer un exemplo, en comparación ao custo que ten o parque acuático da Cerceda, que, como ben digo,
é unha das principais vías de ingresos do noso concello. Como antes decía, pois moitas familias xa acceden a esas invitacións a nenos e nenas do concello, vía colexios, pero poderíamos estudar, como antes lle dicía o compañeiro do BNG, pois outras opcións de ser preciso, e despois, home, unidimensionalmente, que se subía o prezo por melloras nas instalacións, extrañame que eu dixera, lóxicamente non controlo todo o que digo. O que si teño moi en conta é algo tamén. Os prezos cando se van subindo a €1, €2, fundamentalmente. O IPC, nos últimos 6 anos, dende que eu son alcalde, incrementouse un 25%. E sufre o Concello de Cerceda tamén. Despois di, porén, máis alá da instalación dos paneis fotovoltaicos, que incluso reducen parte do espazo disponible para os usuarios, non se aprecian outras melloras relevantes. Mire, cando houbo a Covid e se abriu a Verxa, o espazo do parque acuático incrementouse en zona verde 11.000 metros cadrados. Pasou de 26.000 a 37.000. E coa obra das placas fotovoltaicas, esa zona quedará plenamente habilitada para o seu uso. É máis, forma parte dunha zona de sombra que non lles dude que vai a ser moi valorada e moi demandada. Non nos cabe ninguna dúbida ao respecto disso. Respecto ao servizo de venda online de entradas do Aquapark, cada vez máis veciños demandan servicios digitais cómodos e eficaces para evitar colas e mellorar a experiencia dos usuarios nas instalacións municipais. En relación co decreto de adxudicación do servizo de venda online de entradas do Aquapark, preguntamos cal é o importe do contrato, que funcionalidades inclúe o servicio contratado e se existe previsión de ampliar no futuro este sistema a outras instalacións ou actividades municipais. Ben, o importe do contrato son 1.452 euros con IBE. Que funcionalidades inclúe o servizo contratado? Pois voulle ler fundamentalmente o que nos consta que nos pasaron aquí, non? Web www.aquaparcerceda.es, cambios nos textos webs, na cabeceira dos anuncios de peches por meteoroloxía, a xestión e o dominio web, software, sistema de venta, sistema propio infoticketing, hardware, sistema de venta, 2 PDAs de control de accesos e unha taquilla, multicanales de venta, Facebook, hoteles e sacatuentrada.es. Gestión, control de apuntes TPV en ventas realizadas en taquilla, control de apuntes de dita venta, revisión e transferencia cando solicita xerencia do Aquapar. Existe previsión de ampliar no futuro este sistema a outras instalacións ou actividades municipais? A domótica iremoslo introducindo en función das posibilidades. Nada a corto plazo. Si lles podo anticipar, pois que a nosa intención é impulsar, seguramente non sexa neste mandato, pero cando se poida, se temos a posibilidade, un gimnasio municipal que saia a concesión, dependerá, neste caso, do contratista, de que engañe esa concesión, pero é moi posible, da concesionaria, para ser máis exactos, é moi posible pois que nós que nas propias bases que xa lle fagamos introducir así, porque si é un sitio moi sensible e moi dado a poder aproveitarse con domótica. É seguro que tamén, a hora de que a concesión sexa interesante, sexa rentable, a posibilidade de introducir a domótica incluso pode ser tamén algo favorable á hora de que queden recursos para poder empregar noutra serie de melloras para a propia instalación. Recollida de transporte de RSU, en setembro do 24 o señor alcalde facilitou a oposición copia das providencias da alcaldía para inicio de elaboración de varios pregos, entre os que se incluían o mantemento da EDAR de Cobeláns e a recollida de RSU. Preguntado novamente polos dous servicios no pleno de marzo do 26, o señor alcalde contestou que, respecto á explotación e mantemento da EDAR de Cobeláns, que a incluirá no ciclo integral da auga, e que non impulsará neste mandato. Respecto á recollida e transporte de RSU, comentou que estaba pechando convenio con Ecoembes, que é máis difícil avanzar neste mandato. O primeiro servizo leva uns 6 anos sen contrato, mentres que a recollida de RSU leva uns 8 anos sen contrato. Dous servizos sen contrato durante tantos anos con tantas advertencias da intervención e da oposición en distintos plenos supón que estáselle pagando diñeiro de toda a veciñanza a dúas empresas adxudicadas a dedo, sen competencia co precio que eles indican.
O peor é que a providencia da alcaldía para cumprimento da lei de contratos desde fai case 2 anos, o señor alcalde confirma públicamente que non vai facer nada por cumplir a lei de contratos do sector público e que van seguir as súas facturas sendo obxetos de recoñecementos extrajudiciais de créditos, probablemente. Preguntado o tema no pleno de marzo, o señor alcalde proíbe por criterio seu a segunda intervención da oposición nas preguntas, polo que no actual pleno de maio queríamos preguntar que opinan a intervención e a Secretaría Xeral sobre a situación de tantos anos en contrato destes dous servicios. Ben, varias cuestións. A primeira, non son dúas empresas adxudicadas a dedo. Que o contrato estea vencido non quere decir que non houbera no seu día unha fase de licitación con competencia. Que houbo en ambos casos. En ambos casos. Por lo tanto, a dedo non. Que foi adxudicado fai moito tempo está vencido. Pero non a dedo. Vale, nin siquiera era o alcalde. Pero ainda así, foi adxudicado despois dunha licitación. Ben, sen competencia ao prezo que elas indiquen. Pois mira, é curioso. Facturan igual que fai 10 anos. É curioso. Seguramente fai 10 anos tiveran uns pingos beneficios. Non cabe dúda. Pero facturan igual que fai 10 anos, o cal tamén rebate esa cuestión de que sexa o precio que les indican, non ao precio que tiñan cando saliu a licitación en competencia con outros. Despois, eu nunca dixen que non iba a facer nada para cumprir a lei de contratos do sector público. Evidentemente, a providencia xa busca iso, obviamente. E van seguir as súas facturas sendo obxecto de recoñecementos extrajudiciais de crédito. Nada que ver. Os recoñecementos extrajudiciais de crédito. Como eu lles levo explicando todo o mandato, e no seu día, afortunadamente, a interventora, que pensei que nese sentido, pois que tiña unha certa presunción de veracidade, lles explicou, teñen que ver co crédito do Concello. Co crédito, non está ligado á existencia ou non de contrato. Hai moitas facturas que veñen sin estar contratadas que van a recoñecemento extrajudicial de crédito, outras que teñen contrato van a recoñecemento extrajudicial de crédito, pero outras que se ti o crédito aprobado no orzamento e tela tesorería, según se van aprobando, vanse firmando tamén e vanse facendo. O feito máis fehaciente, o máis evidente, é o feito de que estas facturas por estes traballos estánse cobrando con normalidade. Non están vindo aquí ao pleno recoñecemento extrajudicial de crédito, que iso pois xa non lo deixa ben claro. E que opinan a intervención e a Secretaría Xeral sobre a situación de tantos anos en contrato destes servicios? Que van a opinar? Que se debe regularizar, o que opinamos todos, pero que precisamente o traballo dos técnicos, a Secretaría e a intervención, dá para o que dá, neste Concello máis nos outros. Porque eu vexo esta situación nos outros concellos por aí de arredor e non me cabe dúda que non é unha situación desexada tamén polos meus colegas alcaldes, pero o traballo dos técnicos dá para o que dá, a taxa de reposición dá para o que dá, os recursos dos concellos e da maneira que nos cargan de competencias dan para o que dan, e hai cuestións que sine qua non no día a día teñen que atenderse. Pero, en canto sexa posible, que a posibilidade dos traballos dos técnicos, claro que se vai facer. A miña orde xa está dada. Pero é absolutamente imposible levar todo eso regularizado neste momento. Absolutamente imposible. Quen coñeza o traballo que se fai desde o Concello é así. Aquí e noutros moitos, desgraciadamente, porque, lóxicamente, iso conleva uns labores e unhas tarefas importantes. Con outros foise avanzando, con estes de momento, pois, non, e vai ser difícil neste mandato. Pero de aí a decir que eu non queira regularizar, home, obviamente, o noso interés sempre vai ser regularizar. Iso é máis que evidente. Respecto ao campo de fútbol do San Martiño, fixéronse as gradas e parece que aí quedou a obra. Segundo o señor alcalde, xa se ia rematar a obra esta tempada, pero a tempada acabou. Nos decretos dados de conta neste pleno vemos a aprobación de 3 certificacións de obra desta obra. Entón, queríamos preguntar cal é o motivo de que se acumulasen estas 3 certificacións e cal é a previsión de data realista de finalización da obra. Ben, e para a nosa prioridade é que a obra quede ben, porque o Concello aí está poñendo moito diñeiro. É o que teño dito, estamos falando dunha instalación de campo de fútbol pensada para as próximas décadas, para máis alá da entrada da segunda metade do século XXI. Por lo tanto, a nosa prioridade é que a obra quede ben. Hai unha segunda fase que se aprobou aquí en pleno fai 2 meses, que está licitándose neste momento, que é un proxecto para darlle ao terreo de xogo unhas condicións á altura das instalacións, que van ser unhas condicións, desde logo,
moi singulares e moi brillantes con respecto ao que adoita acontecer en moitos campos de fútbol. O núcleo da Silva vai ter un campo de fútbol de grandísimo nivel, con un custo importante. Estás rematando esa primeira fase e vais a adjudicar a segunda. Por qué? Porque vimos que a demanda, pois que era todo iso que se incluiu na primeira fase, toda esa parte fundamentalmente das gradas, vestiarios, cantina, pero vimos tamén que as instalacións, o resto, non está á altura diso. E a hora de abordar esas cuestións, pois tamén hai que enfocar todo o resto da obra. Porque unha vez que se inicie a segunda fase, pois todo o que ten que ver coa primeira fase ten que quedar ben orientado. Bien, o importe das certificacións desas tres que citan concretos son 60.505,38 euros. Pero o total do que vai certificado son 275.738,31. Cal é a previsión de data realista de finalización da obra? Desta primeira fase, sen dúda, unha previsión moi corta, non lle sei dicir, pero moi corta. Unha vez que se licite esa segunda fase, pois o antes posible. Eu, de momento, non lle podo dar unha data concreta. Nós, desde logo, temos o interés, por un lado, de que sexa o antes posible, deso non cabe dúbida, e temos o interés tamén, está claro, de que quede ben. Tramitaremos o antes posible e intentaremos tamén que se execute coa maior celeridade que estea a disposición. Ben, dende Banegá queremos sinalar que, ademais da modificación do 50% do ICIO que se acaba de votar neste pleno, no mes de abril deste ano, polo decreto 371 do 29 de abril, vostede aceptou un recurso de Sogama contra a taxa de obra desa mesma nave de téxtil. Iso supón un segundo beneficio fiscal á mesma empresa para a mesma obra. Esta vez resolto por decreto sen pasar polo pleno. Cal foi o importe exacto que se lle perdoou a Sogama na aceptación dese recurso? E sumándolle a bonificación de 50% do ICIO que se acaba de votar, cal é o total de beneficios fiscais que xa lle vimos concedendo a Sogama para esta planta? Pedimos cifra concreta, non valoración política. Ben, vostede faga a introdución que queira na pregunta, eu ia responder o que valore políticamente, como é lógico, que vimos a facer política. Pero o tema é fácil de responderlle porque, ademais, incurren nun erro de interpretación. Non hai ningún tipo de bonificación fiscal. Fago unha pequena explicación para que a xente o entenda. Os ICIOs son o 2,8% do proxecto de execución material. Hoxe bonificouse o ICIO e esa planta téxtil e, polo tanto, paga o 1,4%. Ben, como antes dixen, había un movimento de terras. A taxa dese movimento de terras, que rondaba grosso modo os 19.000 euros, xa estaba pagada. E entonces, cando se lle mandou a circular da taxa que tiñan que pagar, incluíuse o movimento de terras e máis o resto da obra, o cal facía que a contía total fora de 268.123,11 euros, cando a contía que debía corresponder a ese 2% do proxecto de execución material eran 249.032,44 euros. Desde logo, pois, nós podemos ser moi soberanos, podemos ser moi agresivos administrativamente, moi fiscalizadores, pero non podemos facernos donos do que non é noso. Teñamos unha mellor impresión ou unha peor impresión sobre a instalación de Sogama. Pero a taxa do movimento de terra xa estaba pagada. En aquel momento xirouselle. Requeriron, e, oye, nós vimos que era así, efectivamente, e renunciamos a cobrar o que non é noso, como está claro, como facemos con calquera. Por lo tanto, non hai tal segundo beneficio fiscal. E, ademais, hai informes favorables sobre o recurso que eles presentaron. Se buscaron beneficio fiscal, teria que vir aquí. E, ademais, nós non temos tampouco ningún tipo de ordenanza con respecto ás tasas, só temos con respecto ás bonificacións nos ICIOs, que pode ser de 0 a 50%. Bien, entón, a bonificación é a cantes, lle dixen, 174.240 máis 5.593,45 euros de ICIO polo movimento de terras, que é o que aprobamos hoxe en pleno, que iso sí, que o aprobamos hoxe aquí públicamente, e son un total 179.833,45 euros. Os motivos e a defensa política quedou clara con respecto a ese emprego de cara a persoas en risco de exclusión social. A finais de outubro do ano 2025, o Concello publicou a convocatoria de subvencións municipais a entidades deportivas, culturais, AMPAs e deportistas individuais do exercicio 25.
As propias bases dan un prazo de 2 meses para resolver. Tería que estar concedida a finais de xaneiro deste ano. Estamos a 28 de maio e segue sen resolverse. Son case 8 meses por riba do prazo legal. E se contamos desde cando esa convocatoria tería que ter saído en condicións normais en xaneiro do ano 25, falamos de case ano e medio de atraso. Mentres tanto, as asociacións, os clubs deportivos, as AMPAs e os deportistas individuais levan ano e medio sen poder planificar actividades asumindo gastos sen seguridade de cobro. Desde o BNG entendemos que este atraso afecta directamente as asociacións do noso Concello e merecen unha resposta clara. Por iso, o BNG pregúntalle ao Goberno Municipal cando vai resolver definitivamente esta convocatoria, hai compromiso de calendario e que medidas correctoras se van a adoptar para que a convocatoria do ano 26 non sufra o mesmo atraso. Ben, necesidade de acelerar este tipo de trámites? Sí, absolutamente de acordo. Inseguridade de cobro, non. Pode haber tardanza, pero inseguridade de cobro, ninguna. Dito eso, eu vou ler o que nos pasa o persoal técnico ao respecto desta pregunta que vostede formula. Subvencións municipais, deportivas, culturais e deportistas. Nestes momentos, as subvencións están na fase de terminación, previo á firma de convenios coas asociacións. Logo da firma, que será a semana que ven ou a seguinte, xa poden achegar a xustificación correspondente e con elo a aprobación da conta xustificativa se estivera apta. A nova convocatoria de 2026 será a finais de xuño ou no mes de xullo, co fin de resolver no mesmo ano, xa que cando se ten que facer a convocatoria a finais de ano, como ocorreu nesta ocasión, logo tenden a prolongarse ao coincidir co peche da contabilidade. É público que a Conselleira de Industria confirmou que Naturgy aposta polo biogás como liña estratégica que Repsol abandonou o hidróxeno. Naturgy ten terreos no noso termo municipal. Isto convirte un proxecto de biogás en Cerceda nunha hipótese realista. Pode confirmar que neste momento non hai ningún proxecto? Anuncio formal nin previsión de instalación dunha planta de biogás no termo municipal de Cerceda, especialmente nos terreos da contorna do lago propiedade en Naturgy. No caso de que se presentase un proxecto desta natureza, cal sería a posición pública do Goberno Municipal de Cerceda? Ben, eu aquí, se me permite a broma, en todo o que rodeou o da planta de biogás na Laracha nas últimas semanas, eu sei que houve unha persoa que chegou a decir o alcalde de Cerceda está en contra porque non é en Cerceda. Non é certo. O alcalde de Cerceda está en contra porque a nosa maneira de ver os proxectos industriais está moi clara. Creo que facemos unha defensa clara, hoxe vivímolo aquí con respecto a outros puntos, pero ese progreso, ese equilibrio ten que ter espacio para o negocio, pero tamén para o beneficio público, para o emprego e para a sostibilidade. E para que algo sexa sostible, aparte de cumplir coa normativa urbanística e coa normativa medioambiental, ten que ir aparellado á ordenación do territorio. Nós non somos os do sí e os do non. Nós temos demostrado que estábamos a favor, por exemplo, do planteamento de determinados parques eólicos, pero había outros parques eólicos, como era Teixos, que iba nunha zona que non era industrializada polo medio das aldeas e polo medio das casas, da que estábamos en contra. Polo tanto, contextualizando, no seu día, a finais do mandato anterior a nivel local, avanzada xa en certa medida a legislatura a nivel autonómico, a Xunta de Galicia fixera un anuncio con Naturgy a bombo e platillo dunha planta de biogás na zona da antiga central térmica. Nesa zona que está orientada a futuras áreas empresariais como promotor, neste caso, Naturgy. Despois foronse atopando con determinadas dificultades operativas e de tramitación. E ese proxecto, polo tanto, quedouse atrás. Sábese que seguen especulando, que seguen conversando, que seguen facendo estudos de viabilidade con respecto a un proxecto dese tipo ali na zona. Nesa zona da central térmica, futuras áreas empresariais de Galicia, prácticamente en fronte á escombreira de Sogama. Proxecto como tal non hai. Nós non contamos, digo con toda sinceridade, con ningunha documentación ao respecto neste momento. E a priori, nós, se está ordenado, vamos a estar a favor. Eu dunha planta de biogás na zona da Areosa, a priori, porque despois, lóxicamente, hai que analizar
á documentación e ser rigurosos, estou a favor. Dunha planta de biogás nunha zona que se reoriente, que incluso se poida aproveitar, que hai habilitación para iso, para facelo un rústico, en torno ao espazo de Sogama ou en torno ao espazo da Escombreira, pois se se cumple coa normativa estaría a favor. Na zona da central térmica estaría a favor, falolle con toda claridade. E a priori, se se cumple con toda a normativa e se hai garantías con respecto, sobre todo, ao transporte e con respecto á operatividade do proxecto, estaríamos a favor. Neses lugares concretos, en calquera outro espazo que se plantee en Cerceda, se chega a ser o caso, vamos a estar frontalmente en contra. Eu non lle minto que todos os alcaldes, absolutamente todos aquí na zona, reciben, seguro, que moita xente que está especulando coa posibilidade de facer proxectos dese tipo. Eu son moi claro nese sentido. A parte de cumplir todas as garantías, teñen que ser ordenados. Nós, obviamente, non estamos en contra do todo. É o que teño falado. E despois tamén é certo que a hora de que nos conquisten, oye, isto a nivel de emprego e a nivel de ingresos dá para o que dá. Dá para o que dá. Entón, é un planteamento, como se fai na Laracha, no medio dunha zona que non é industrializada, é facer tabla rasa do territorio. Non é só que se o aceptas iso en particular nun sitio concreto, senón que estás dando bandeira para que se poida implantar en moitas zonas parecidas do mesmo xeito. O cal o que fai é desordenar o territorio e evitarlle toda garantía de benestar ás veciñas e aos veciños, e iso é o que vamos a evitar. Por lo tanto, a nosa posición, aparte de que a norma, desde logo, é algo que hai que seguir e que ten que haber todas as garantías posibles, son actos reglados, é unha legislación medioambiental e urbanística que non somos nós a que aprobamos, dependerá tamén en grandísima medida, nunha alta porcentaxe, de cal sexa a ubicación que se plantee. Agora ben, as plantas de biogás, como tal, todos e todas sabemos que van ser necesarias. Veremos onde. Polo decreto 346 do 22 de abril, o Goberno Municipal adxudicou unha consultoría para unha modificación puntual das normas subsidiarias de planeamento urbanístico. Os cambios das normas urbanísticas son das decisións con máis impacto sobre a vida da veciñanza. Marcan que se pode construir, onde e en que condicións. Desde o BNG defendemos un urbanismo transparente, participativo e ao servizo do interese público. Por iso exiximos información completa antes, non despois das decisións. O BNG pregunta cal é o ámbito territorial e o contido desa modificación puntual, que necesidade urbanística se pretende cubrir, comprométese o Goberno a presentar os obxectivos da modificación ante esta corporación e ante a veciñanza antes da fase de información pública? Ben, prometemos facer a tramitación que proceda, porque esta cuestión é unha cuestión que se pode traer a pleno, pero como moitas outras. O que xa teño explicado en algunha ocasión. Nos hai moitas cuestións que son vendibles a nivel político que temos a responsabilidade de non traer a pleno. Por qué? Porque non é o pleno o lugar onde se debe aprobar, pero vostedes, desde logo, terán tempo a facer o rogo ao respecto. Pero se dou ese tipo de dación de contas, teño que dalo con isto e con moitos máis temas que se fan dentro do consistorio. Cal é o ámbito territorial e o contido desa modificación puntual? Toda. Que necesidade urbanística se pretende cubrir? O que antes decía, poder dotar de cobertas planas ás vivendas do Concello de Cerceda para que ese tipo de proxecto, que ademais é un proxecto que está en solfa para moitas persoas, se poida tamén impulsar aquí e dese modo asentar de modo máis favorable á poboación. Polos decretos 285 e 322, o Goberno Municipal contratou un servizo de elaboración de informes sobre o restablecemento do equilibrio contractual do contrato de concesión da obra do Parque Eólico Singular de Cerceda. Cando un Concello pide informes deste tipo é porque hai unha revisión económica do contrato sobre a mesa. O BNG considera que calquera revisión do contrato público desta magnitude debe coñecerse e debaterse na corporación antes de formalizarse. O BNG pregúntalle quen é o concesionario actual, en que sentido vai esa revisión do equilibrio, a perder ingresos ao Concello e asumir maiores compromisos ou outra dirección. Poden comprometerse a traer a este pleno calquera modificación contractual antes de que se formalice? Ben, e quen está aí é Fergo Galicia Vento SL, cunha solicitude que fixeron en febreiro do ano 23.
e tuveron momentos nos cales o seu negocio era deficitario, neste caso. Agora parece ser que está sendo expansivo, que está outorgando un beneficio, e o que buscan é unha prórroga para poder compensar eso, é unha prórroga pois a X anos, que é o que habería que determinar. Pode comprometerse a traer este pleno calquera modificación contractual antes de que se formalice? Se a lei di que hai que traelo ao pleno ou traelo á Xunta de Goberno, traerase, pero é que ademais eu creo que esta cuestión que se resolve poderá despois mirar a Secretaría, pero resolvese en pleno ou en Xunta de Goberno. Por lo tanto, esa información vai a ver. Para todo o demais, vostedes pregunten, decirlle que é un trámite que levou no seu día todo este expediente o secretario municipal, tamén nese sentido, pois, puxémonos en contacto con el, que como ben saben xa non está aquí, e o que explicou é que o que temos encargado neste momento é un informe pericial técnico e económico financeiro para determinar se os cambios regulatorios alteran o equilibrio económico e contractual. Non sabemos se teñen dereito ou non ata que nos chegue o informe e se fagan as comprobacións e valoracións necesarias. Xa digo, eles o que piden é unha prórroga para estipular eses anos de prórroga e o que se fai é contratar unha consultora, que é o expediente que estou levando o secretario, para facer ese estudo, que lóxicamente pois, despois nós tamén analizaremos o que nos chegue. Quen poida ter a capacidade de analizalo, que nese sentido tampouco vou ser eu, tamén yo anticipo. Polo decreto 195 do mes de marzo, o Goberno aprobou unha proposta de baixas de oficio na piscina e ximnasio municipal por impago de recibos do exercicio 2025. Detrás de cada un deses impagos pode haber unha situación familiar de dificultade económica. Para o BNG, como xa dixemos antes, ningún veciño debería quedar fora dunha instalación municipal por razóns económicas sen que antes interveñan os servicios sociais. Cantas persoas ou familias afectadas resultaron por estas baixas? Activouse algún protocolo de coordinación cos servicios sociais antes de aplicar a baixa de oficio? Que medidas pensa tomar o Goberno para que dificultades económicas non se traduzan automáticamente na perda do acceso a instalacións públicas municipais? Danse de baixa aquelas que deixaron de pagar as mensualidades e que non teñen informe de servizos sociais, que isto é o que íbamos antes. Cando estás en situación de exclusión ou de emerxencia social, tramítase dende servizos sociais, chegando ao 100% da bonificación previo informe. Esta é a medida que temos. Rogos. Veciñas e veciños trasladaron ao BNG a preocupación pola deteriorización do servizo de limpeza viaria nos cascos urbanos, o estado de algúns contedores e a falta de bancos en zonas de paseo, especialmente cerca dos centros públicos. A imaxe do Concello de Accesibilidade para a xente maior e a comunidade da vida cotiá dependen destas pequenas cousas. Dende o BNG rogamos ao Goberno Municipal primeiro, que reforce o servizo de limpeza viaria, especialmente nas semanas previas ao verán, e segundo, que renove o parque de contedores deteriorados, e un terceiro é que se elabore un plan de instalación de novos bancos e papeleiras en zonas peonís e nos accesos aos centros públicos. Ben, varios datos. Unha, cada vez hai máis bancos. Se hai poucos, menos había antes. Cada vez hai máis bancos. Ben, e que reforce o servizo de limpeza viaria especialmente nas semanas previas ao verán. Vannos entrar operarios por distintos programas nas próximas semanas, porque tamén é certo que o persoal, por determinadas circunstancias do remate de programas, estuvo moi diezmado nos últimos meses. Vannos entrar operarios e novos por distintos programas nas próximas semanas, co cal, lógicamente, pois vai haber ese reforzo. Segundo, que renova o parque de contenedores deteriorados. Bueno, pois estudiaremoslo, é algo que nos chegou agora, estudiaremos cal é esa situación. Terceiro, que se elabore un plan de instalación de novos bancos e papeleiras en zonas peonís e nos accesos a centros públicos. O que lle decía, cada vez hai máis bancos, analizaremos a situación das papeleiras para dar cumprimento ao que vostede nos pide. Pois nada máis, sinais, boa noite a todas e a todos.